Bos días a todos. Comenzamos o pleno ordinario do 31 de xaneiro de 2017 cos seguintes puntos na orden do día. Primeiro punto. Aprobación se procede da acta da sesión ordinaria celebrada o día 27 de decembro de 2016. Hai unanimidade. Segundo punto. Comenzamos entón a parte resolutiva. Proposta do Goberno provincial para a cobertura dos postos de tesoureira nos concellos de menos de 20.000 habitantes. 6 minutos o voceiro do Goberno. Moitas gracias, señor presidente. Bos días, señores diputados e señoras diputadas. Este Goberno provincial trae hoxe a proposta de aprazar a obriga de crear as plazas de tesoureiro de habilitación nacional para todos os concellos de menos de 20.000 habitantes ata que haxa tesoureiros de carreira suficientes ou se modifique a lei eliminando esta medida, xa que para moitos concellos é imposible asumir o gasto que conleva a contratación dun tesoureiro. Como saben, esta situación ven derivada da modificación do artigo 92 bis da Lei 7/1985, reguladora das bases do réxime local a través da aprobación do Real Decreto Lei 10/2015, polo que se conceden créditos extraordinarios e suplementos de crédito no orzamento do Estado e se adoptan outras medidas en materia de emprego público e de estímulo á economía, que no seu artigo 3 modifica o exercicio de responsabilidade da tesourería nas corporacións locais de menos de 5.001 habitantes, que é o caso de 55 concellos da provincia de Lugo. Ata agora podían ocupar estes postos con traballadores de outras categorías, pero co cambio imponse a habilitación nacional. Aínda que se prorrogou a entrada en vigor desta norma durante un ano, a partir de xaneiro do 2017 faise efectiva. Esta situación ocasiona a corto plazo nalgún concello pois a parálise da actividade municipal. Esta norma é un novo ataque do Partido Popular ás entidades locais, é un novo golpe aos municipios de menos de 20.000 habitantes que se suma ao impacto causado pola reforma local impulsada polo Partido Popular e evidencia un gran descoñecemento do mundo local por parte do Ministerio de Hacienda, xa que afecta a maioría dos concellos desta provincia. Ademais, esta norma incrementa os costes dos concellos e resta axilidade á xestión ao mesmo tempo que dificulta cumprir coa normativa de pago a provedores. Sin duda, as derivas normativas ocasionadas polo Goberno de Madrid están a afectar o normal funcionamento das entidades locais, principais suxeitos sometidos a un férreo control por parte do Ministerio que impoñen obrigas sin dar solucións de saída. E aínda que, por suposto, que a defensa dos intereses municipais é o obxectivo primeiro e primordial de calqueira diputación, non se pode obviar que son varias as administracións que deben intervir neste sentido. Así, ademais da necesaria rectificación que debe efectuar o Ministerio para solucionar un problema previamente inexistente e que provocou a súa nefasta decisión, tamén é importante salientar a necesidade de compromiso no conflicto da Xunta de Galicia, na medida en que é preciso recordar as competencias da comunidade autónoma na creación e a provisión de postos de traballo reservados habilitados nacionais, así como a súa necesaria participación na constitución de agrupacións e nomeamentos en acumulación para o desempeño dos postos. Xa son dous gobernos do PP implicados os que crearon o problema e os que deben participar na súa solución sin que se efectuara ningunha medida para resolver o conflito. Ademais, esta cuestión vese empeorada ao supoñer os salarios de 55 tesoureiros un gasto engadido, de media, pois uns 60.000 euros anuais, o que supoñería nesta provincia 3.300.000 euros. Para facer fronte a este gasto, e que, como vostedes saben, é moi difícil de asumir polos concellos, ademais da evidente contradicción que supón esta norma coa Lei 27/2013 de racionalización e sostenibilidade da administración local ou co Real Decreto Lei 20/2011 de medidas urxentes en materia presupuestaria, tributaria e financiera para o control do déficit público, limitando a incorporación de persoal, fixando a taxa de reposición
nun 10%, limitando a contratación de persoal laboral temporal en casos excepcionais e para cubrir necesidades urxentes e inaplazables, como, por exemplo, estamos limitados á hora de contratar persoal para un servicio tan básico como a prestación do servicio de axuda no fogar, e nin que dicir ten o que supón a limitación da taxa de reposición en servicios como para o persoal sanitario ou docente. Así mesmo, este debilitamento tampouco é coherente con outra finalidade da Lei 27/2013, que en varias ocasións manifesta na súa exposición de motivos como unha medida para garantizar un control financiero e orzamentario máis riguroso. Non parece en absoluto que vai a cos tempos e moito menos coa prevención de conductas relacionadas coa corrupción, unha interpretación que siga o camiño de considerar que o pretendido pola norma é reducir o número de voluntades que interveñan nun pago material, pois con elo debilítase o control dunha forma que non parece moi aceptable. Neste aspecto, e para previr posibles conductas delictivas, está claro que disminuir o número de axentes que interveñen e que ostentan responsabilidades sobre os fondos públicos non supón, aínda que o poida parecer, un maior ou mellor control dos fondos públicos. E xa para rematar, ademais de pedirlles o apoio a esta proposta, que responde ás demandas dos concellos, pedirlles tamén que nos digan como pretenden facer para que a Diputación Provincial cumpra ca obriga de asistencia se a actual normativa de réxime orzamentario non permite o incremento da plantilla ao marxe das limitacións da Lei de Orzamentos Xerais do Estado, que non foron quen de aprobar a data de hoxe, e ao mesmo tempo cumprir cos principios de estabilidade e nivelación, pois como plantean ustedes na súa emenda. Moitas gracias. 6 minutos o vocero do Partido Popular. Bos días a todos. Estamos basicamente de acordo coa proposta. Presentamos unha emenda de engádega, non sei se se acepta esa emenda, solicitando simplemente o que establece a lei, que a Diputación colabore cos concellos, sobre todo cos de menor poboación. Non sei se se acepta ou non, aínda que entendemos que con persoal é difícil, sobre todo aportando un tesoreiro á vista do publicado recentemente e dos éxitos no período medio de pago a proveedores publicados estes días pola prensa, recollidos polo Ministerio de Facenda, que establecen que a Diputación Provincial de Lugo bate un récord a nivel nacional, sendo a que máis tarda en pagar aos proveedores. Entonces, eu entendo que é difícil, e se se lle saca personal, ese período aínda se dilataría máis, supoño. Felicitar por ese éxito, por ese gran récord, pero agora xa en serio solicitar que a partir de ahora se mire con un pouco máis de rigorosidade das contas e ese período se vai recortando ao máximo posible, porque hai moitos suministradores e moitas empresas que no seu día a día necesitan dos recursos e sobre todo dos contratos que teñen da Diputación. Realmente esta medida, como digo, estamos de acordo en todos os puntos. Así se aprobou tamén na FEGAM por unanimidade e no resto de diputacións tamén por unanimidade, pero simplemente reseñar o orixe desta medida. O orixe desta medida ditouse nunha situación moi difícil dos concellos, nunha situación de quebra das arcas municipais prácticamente en moitos dos municipios de España, moitos deles. Iso fixo que a Facenda tuvera que sair ao rescate de moitos deses municipios, inxectando unha cantidade de recursos económicos importante, e de aí que pideu, establecía que unha profesionalización da tesorería dos municipios sería básica para cumplir cas súas obrigas. Pero non se percatou, non se caeu que non hai suficientes postos de tesorería, non hai suficientes habilitados nacionais en España para cubrir os postos de tesorería en todos os concellos, sobre todo nos pequenos. E aí quero romper unha lanza a favor de todos os tesoureiros, moitos deles administrativos, funcionarios da administración local que desempeñan con rigurosidade o traballo tesoureiro nos concellos, sobre todo nos concellos pequenos, que levan facendo esta labor durante máis de 20 anos, e tamén dicir que precisamente os concellos pequenos son os menos endeudados e os que causaron menos problemas na situación que vive o noso país. De aí que apoiamos que se
que se prorrogue a medida que estaba establecida na disposición transitoria, que os concellos de menos de 5.000 habitantes podan facer as tareas de tesourería sin ter que facerse a través dun habilitado nacional, sobre todo que se prorrogue a medida para que o resto de concellos, incluso estaría ben que se incluíran os de menos de 10.000 habitantes na medida anterior, pero que se establezca, sobre todo, unha prórroga hasta que haxa postos de tesoureros suficientes para poder cubrir todas esas demandas. Como empecé, pregunto si se vai a aceptar esa emenda de engádega, que simplemente o que di é que as diputacións que colaboren tamén ca Federación de Municipios e Provincias que se impliquen directamente en este problema, porque, como establece a lei, deben servir para apoiar tamén aos pequenos concellos. Moitas gracias. 6 minutos. O BNG. Nada, solo anunciar que votaremos a favor da proposta. 6 minutos, o diputado non escrito. Funciona. Hola, hola, esto funciona. Vale, ahora oyes, sí. Bueno, pues decía que esto ocurre porque se legisla, vou decir, en vacío, o sea, aproveitas esa lei de acompañamentos, que aunque é un desastre, para meter ali todo aquilo que non se quere que se debata, que se meta de tapadillo, etc., e ocurre aquí. E, pois, eu recordo unha anécdota dun diputado que dixo unha vez que nas leyes era moi importante, sobre todo as comas, porque cambiaban, obviamente, poden cambiar o sentido da frase totalmente. Aquí vemos que unha frase tan inocua como salva a función de tesorería crea un problema, crea un caos en todo o país, porque prevé, aparte das contradicións que antes falaba tamén algún portavoz ou alguna portavoz, de que non se pode contratar personal, inda que houbera esa posibilidad de poderlo contratar, tería moitos concellos problemas para facelo. Entonces, eu creo que o que demostra unha vez máis é que se legisla, tomo a culpa eu tamén como político a veces, sin ter puñetera idea
de o que ocorre nos concellos, sobre todo nos pequenos concellos. Creouse un problema absurdo simplemente para lavar a cara da corrupción e esta e outras decisións, como pode ser a que afecta aos diputados non adscritos, buscando criminalizar a alguén. Eu creo que na maioría dos concellos xa non había concelleiros, o sea, políticos, levando a función de tesorería. Me imagino que en moi poucos. Xa o levaba un funcionario habilitado. É verdad que non tiña habilitación nacional. Pois eso podía haber seguido sin problema ningún, porque ningún concelleiro, por lo menos feito de ser tesorero, que eu sepa, salvo algún caso concreto non referido aos concellos, pois teña problemas de corrupción e de implicación. Entonces, eu creo que o que ten que facer o Estado, aproveitando, o Goberno do Estado, que ten que cambiar, aproveitando que vai haber unhos presupuestos que se están debatindo, nesa lei de acompañamientos, anular isto, polo menos, hasta que teña solucionado que haxa personal suficiente para facelo. A parte, eu creo que na provincia de Lugo, os concellos de menos de 5.000 habitantes, crearíanos un problema económico importante con ese gasto. Creo que deben de permitir que nesos concellos a secretaria interventora, pois sea a secretaria interventora e tesorera, si cuadra aumentando a cantidad a percibir por esa nova responsabilidade. Pero que sería absurdo nun concello como o meu ter secretario interventor e tesorero, creo. Eu creo e penso que iso deben de solucionalo e deben de facelo xa. Polo que respecta a outra cousa, estou de acordo coa moción, pero tampouco a Diputación Provincial mandou un escrito fai tempo, en xaneiro deste ano, dicindo que ela se desentendía de todas estas cousas. A nós encheusenos a boca, e a min o primeiro, dicindo que esta Diputación era prestadora de servicios e que estábamos para solucionar os problemas dos concellos máis pequenos. Eu creo que esta é unha oportunidade única para demostrar, además, hasta onde eu creo, só o Concello de Sarria ten este problema, e non sei se pode cubrir por esta vía, pero que a Diputación prestara a ese Concello de Sarria, que eu creo, repito, a única problemática que conozco, demais fomoslo solucionando, ese apoio por parte da Diputación, e que non tuveran que estar esperando nin facendo gestións ante os bancos para que os funcionarios e os proveedores podan cobrar. Eu creo que é unha decisión fácil, que nadie estaría en contra, e que solucionaría o problema que ten un concello en concreto, porque, repito, aquí hai moitas intervencións na Diputación Provincial que constan en acta, onde nós éramos os reyes do mando prestando servicios, prestábamos servicios de todo, e se non os prestábamos era porque non nos pedían. Ahora hai un concello que non os pide, e eu creo que debemos de solucionarlo, inda que sea de forma temporal, e mentre non se tomen e se fagan outras medidas. Pola miña parte, nada máis, reconocer eso, que creo que os que lexislan teñen que pensar as consecuencias do que lexislan antes de facelo. Gracias. 3 minutos o voceiro do PSOE. Dicir que non vamos a aceptar a emenda, tendo en cuenta que existen outras propostas, e non é que o digamos nós, sino que o di o Consello General de Secretarios Interventores e Tesoureiros da Administración Local. Hai un informe do COSITAL no que se establecen varias posibilidades. Unha delas, mediante a agrupación de tesourería, que fora establecida pola comunidade autónoma, mediante un posto de colaboración reservado a un funcionario con habilitación de carácter nacional, certo tamén que mediante a Diputación Provincial que asuma estas funcións a través dos seus servicios de asistencia técnica, en aqueles casos que non se poida aplicar ningún dos criterios anteriormente señalados, pois o pode facer a mesma persona que ocupa as funcións de secretaría e intervención. Engadir tamén que o comunicado do que falaba o señor Martínez é de xaneiro, pero de xaneiro do 2016, polo menos cando recibiu o Concello de Trabada, non sei se o Concello de Becerreá. É certo que en xaneiro do 2016 recibimos unha comunicación firmada polo delegado de asistencia aos concellos, onde se nos comunicaba aos concellos que a Diputación non iba a asumir as funcións de tesourería nos concellos de menos de 5.000 habitantes. Pero tamén é verdade que a Diputación conta con 4 habilitados nacionais, co cal tamén sería insuficiente de cara a poder prestar esta función nos demais concellos. E aquí tampouco non é que o digamos nós, senón que tamén o di a representación profesional dos tesoureiros.
3 minutos o vocero do Partido Popular. Sí, bueno, vamos a apoiar igual a proposta, pero creo que a Diputación, este Goberno da Diputación, perde unha excelente oportunidade de cumplir co que establece a lei, que é colaborar cos concellos, sobre todo cos pequenos. O que se pide, e o que pide o Partido Popular, non ten ningún coste económico, podría nin ter ningún coste económico, porque simple pide estudiar e colaborar e exercer esa labor de representación que ten dos pequenos concellos a Diputación e que ven establecida por lei. Simplemente, para que poida colaborar en temas puntuais, como ben decía o diputado non escrito, como o caso de Sarria, a Diputación ten medios para colaborar de forma puntual e resolver os problemas que poidan xurdir en algún concello da provincia. Non facelo sería non cumplir cos propósitos que ten a Diputación e co destino co que naceron. Creo que se perde unha excelente oportunidade de prestar ese servicio para os pequenos concellos e nada máis, vamos a apoiar igual, pero é unha mágoa que non se queira colaborar cos concellos. Moitas gracias. 3 minutos o Benega. Simplemente para aclarar que certo lapsus é de 2016, pero para min iso é incluso máis grave, porque quere dicir que durante un ano nada se fixo por nadie, nin grupos políticos, nin Administración do Estado, e hasta que estallou o tema de Sarria, aquí nadie reparou en esta norma. Nin FEN, nin FEGAN, co cual, pois, tamén me pregunto, eu primeiro asumo a culpabilidade como político, que narices facemos a veces aquí, que non nos enteramos das normas que veñen e que nos van a afectar dunha maneira bastante directa. Nada máis e moitas gracias. Eu recordar que se falou ca alcaldesa da Sarria para botarlle unha man nese sentido e que tampouco se podía porque non tiña plaza creada. Pero yo creo que puede ir. ¿Qué? Yo creo que puede ir, ¿no? Si necesitas un tesorero... Bueno, pasamos á votación. Votos a favor? A unanimidade. Eso. Unanimidade. Queda aprobada a moción. Terceiro punto. En moción do Grupo Provincial Socialista relativa á posta en funcionamento do Porto Seco de Monforte de Lemos. 6 minutos o vocero do PSOE. Bos días, señor presidente, bos días, deputados e deputadas, que fai extensivos tamén as persoas que nos acompañan hoxe e, ademais, as que nos poden estar seguindo a través da páxina da web da Diputación Provincial. Non vai moitos plenos nos que traíamos o Grupo Provincial Socialista a esta sesión, non a esta sesión, senón a esta sala, noutra sesión plenaria, un informe a colación do suscrito polo Eixo Atlántico, no que se poñía de manifesto que Lugo, pois, como xa é todo sabido, estaba á cola dos desenvolvemento en infraestructuras ferroviarias, xa non de Galicia, senón tamén do Estado, non? Daquela volta, pois, poñíamos en énfase aquelas conclusións que facíamos nosas no sentido de mellorar, de axilizar a mellora da vía férrea, da vía de comunicación entre Lugo, tanto para mercadorías como para as persoas entre Lugo e Ourense, e tamén da estación intermodal necesaria tan demandada pola provincia que, evidentemente, correspondería na capitalidade, en Lugo cidade, non? Ben, hoxe en día, despois de que o Eixo Atlántico teña presentado un novo informe ao respecto dunha infraestructura importantísima, non só para Monforte, que o é, para a comarca do Lemos, que o é, para a provincia que o é, unha infraestructura moi importante para Galicia, decisiva para definir de unha vez e executar de unha vez os mecanismos de comunicación e de traslado logístico das mercadorías dos nosos portos, dos portos de interese no descarga de mercadorías, pois vemos tamén que, efectivamente, hai unha serie de eivas que neste momento se poñen de manifesto nese informe que non vou a repetir porque xa o fixeron os seus ponentes nos distintos medios de comunicación e creo que nos temos feito eco deles perfectamente calquera das persoas que estamos hoxe aquí ao redor desta moción.
Van xa, pois, demasiados anos, escoitamos a falar do Porto Seco de Monforte aló polo ano 2001, como a necesaria infraestructura intermodal capaz de reorganizar loxísticamente o transporte das mercadorías que desembarquen ou que embarque tamén nos portos galegos. Para elo, resulta indispensable que o intercambio entre a plataforma loxística que se propuxo e que se propón e que hoxe en día é xa unha realidade e os portos teñan unhas vías de comunicación por estrada e por ferrocarril que permitan tanto ás compañías marítimas como ás empresas xestoras unha relación eficaz co territorio que resulte de influencia para achegar as mercadorías no menor tempo posible e nas mellores condicións posible ao destino que se pretende. A figura do Porto Seco vai máis aló dun clásico almacenamento de mercadorías, pois ofrece a posibilidade de incrementar e producir o valor engadido, reproducir o valor engadido que ten que proceder da ampliación das superficies dos portos marítimos individualmente. Sería, pois, un apéndice, unha prolongación dos portos marítimos en terra adentro para realizar as mesmas accións de almacenamento e distribución e tamén de aduana, de servicio de aduana para os distintos produtos que embarquen e desembarquen polos nosos portos. É, pois, facilmente entendible que unha vez que está consolidada a inversión pública en Monforte para que se poida integrar no seu Porto Seco a cadea de transporte das mercadorías procedentes dos portos galegos, compre xa dotalos en máis dilación das infraestructuras de comunicación necesarias para o seu funcionamento. Urxe, pois, non quedar unha vez máis postergados no debir das estrategias de desenvolvemento estratégico e de comunicación do Estado español. Como dicía antes, non é un proxecto individual de Monforte, non é un proxecto da comarca, é un proxecto estratégico para Galicia e no que se está a dirixir, desde logo, os esforzos desde aquí, desde este momento, para reivindicar o que é indispensable para a vertebración dos sectores produtivos galegos e das estrategias de comunicación de Galicia. O conxunto das infraestructuras viarias do Porto Seco convértense, pois, no instrumento esencial para a competitividade dos portos galegos, instrumento decisivo para a ordenación territorial e a promoción da economía de Galicia. Nestes momentos, tal e como está esta infraestructura, podemos dicir, e non nos equivocamos, e dicimos que o Porto Seco de Monforte non deixa de ser un polígono industrial máis, pois non ten comunicación con vías de alta capacidade, nin a posibilidade de armar eses tan necesarios trenes de longitude importante, alo menos de 600 metros de longitude, para que podan ser rendibles, podan ser eficaces o seu transporte dende eses produtos que poden ser derivados dende os portos galegos de Vigo, de Marín, de Vilagarcía, da Coruña, de Ferrol ou mesmo da costa lucense de San Cibrao. É lóxico, e así está establecido, tanto desde a Xunta nos seus ordenamentos que Monforte é a ciudade e a localidade capital para poder realizar esta infraestructura, e así está neste momento concebido, xa se levan feito moitos investimentos por parte da Xunta de Galicia para que isto funcione, pero evidentemente temos que dar, e urxe, dar un paso adiante no sentido de que a Xunta execute a imprescindible comunicación do Porto Seco coa Nacional 120. Apenas faltan medio quilómetro, sobre 800 ou 850 metros, para rematar esta comunicación. É certo que o proxecto existe, pero tamén é certo que se está dilatando moito no tempo, pois ano e medio antóxasenos e antóxaseme como demasiado tempo para realizar, para a presentación e para que este estudio, este proxecto esteña xa encima da mesa e poder licitar as obras. É tamén, e urxe, e é moi importante que a Xunta de Galicia interese de operadores logísticos nacionales e internacionales cos que interese este tipo de negocio para que podan prestar ese traballo e podan conveniar ese tan deseado combinación público-privada para poder xestionar este porto. É imprescindible que agora, precisamente, que a ampliación de Canal de Panamá, co novo tráfico marítimo, teñamos xa avanzado precisamente a posibilidade de que un operador logístico poda establecerse a facer negocio en este eido no Porto Seco de Monforte. Pero, por outro lado, temos tamén que os operadores logísticos necesitan que o porto, neste momento, o Porto Seco, o polígono, como lle podemos chamar, ou como así é neste momento,
teña as mellores ferroviarias posibles e as mellores vías de evacuación e de achega posibles por vía terrestre. Non? E estamos falando do transporte de mercadorías por ferrocarril e estamos falando desa línea importante que nos leve a unir o núcleo de referencia con Palencia, que será onde conflúa esa línea transfronteiriza que ven de Aveiro, de Portugal, e que nos levaría as mercadorías dunha maneira máis eficaz xa hacia Europa, entrando, evidentemente, polo sur de Francia. Necesitamos tamén que haxa estructuradas, de alguna maneira, a 76, a subvía a 76, teña tamén, e por iso demandamos que a Xunta de Galicia, que o Estado sexa partícipe e esteña xa nos momentos de licitación dos tramos, en principio, que xa están co seu proxecto en marcha neste momento, tres tramos que entendo que están xa dende o barco de Valdeorras a Toral de los Baldos. Polo tanto, esta infraestructura tan necesaria para unir Ponferrada con Ourense pasando polo barco e por Monforte, solicitamos tamén que do Goberno do Estado poña as pezas claves e a Xunta de Galicia poña as pezas claves para converter dunha vez por todas o polígono industrial que hoxe en día así está, porque non podes dicirlo de outra maneira, se ben ten o nome de Porto Seco, necesita unhas infraestructuras a maiores para poder efectuar e poder actuar como Porto Seco. Polo tanto, pedimos tanto a Xunta como o Estado dicimos que son as pezas claves para converter esta estrutura no Porto Seco de Monforte de interés para todos os galegos, para todo o país galego. Recordar que no Estado hai 10 plataformas logísticas, 10 portos secos, pero que Galicia nestes momentos aínda non temos ningún en funcionamento. Nada máis, moitas gracias. 6 minutos o diputado non escrito. 6 minutos o BNG. Para anunciar o noso voto favorable á proposta. 6 minutos o Partido Popular. Gracias, presidente. Bos días a todos os diputados e diputadas. A proposta que traen a este pleno o Grupo do Partido Socialista consta de 2 puntos. Demandar á Xunta de Galicia a execución das melloras nos accesos ao Porto Seco á Estrada Nacional 120 e a dotación ao Porto Seco dos medios necesarios para o seu funcionamento a través dun operador logístico. E o segundo punto é instar o Ministerio de Fomento a mellora da liña ferroviaria de mercadorías Monforte-Ponferrada-León ata Palencia e a execución da autovía A76 Ponferrada-Ourense unindo as cidades de Ponferrada e Ourense a través do barco de Valdeorras. É certo que o día seguinte, mediante unha corrección de erros, modifican o punto 2 deste acordo e incluyen a A76 Ponferrada-Ourense, pero co seu paso por Monforte de Lemos. Alegrámonos moito de que corrixan, de que fagan esta corrección, que nunha condición normal sería un erro, pero se recordamos que dentro das opcións que marexou o Ministerio durante a súa etapa de goberno, a señora Magdalena Álvarez, a opción 3 plantexaba levar esa A76 desde o barco de Valdeorras a través de Larouco por Pobra de Tribes a Ourense, co cual deixaba a Monforte e a toda a súa comarca sin esta infraestructura vital. Por tanto, é importante que ustedes aclaren que si queren e deseen que a A76 pase por Monforte porque, insisto, foi unha ministra do seu goberno a que sembrou as dúbidas e o temor. E tantos foron esas dúbidas e ese temor que nos sucedeu no goberno dentro do Ministerio de Fomento, o señor Pepe Blanco tuvo que ir en campaña varias veces a Monforte para decir que corrixían este erro. Coincidimos todos na importancia que para a cidade de Monforte, pero tamén para toda a comarca de Lemos e incluso para a zona sur de Lugo, ten a plataforma logística do Porto Seco de Monforte. Un ambicioso proxecto froito da iniciativa dun alcalde popular, don Nazario Pín, que presentou este proxecto no ano 2001 co respaldo dos entonces presidentes da Xunta e do Goberno Central, don Manuel Fraga e don José María Aznar, e que nacía ca vocación de devolver á cidade de Monforte, a través do almacenamento e transporte de mercadorías, o protagonismo ferroviario que tivera noutrora e que foi perdendo dende os anos 80. Un proxecto de gran envergadura que se viu truncado por os cambios de goberno producidos a nivel local e a nivel nacional no ano 2003 e autonómico no ano 2005.
De maneira que tanto os monfortinos como os veciños da comarca de Lemos vimos que esta ambiciosa iniciativa quedaba abandonada a súa sorte durante anos. E non foi ata 10 anos despois da súa presentación, que nos primeiros meses do ano 2011, un conselleiro de Medio Ambiente, Territorio e Infraestructuras dun goberno popular, don Agustín Hernández, iniciaba en Monforte a licitación das obras de urbanización do Porto Seco. Unha inversión fundamental para converter a plataforma logística nunha realidade. Inversión que, lonxe de quedar aí, se incrementou coa licitación, construción e posta en funcionamento da obra do acceso a Lugo 933. Desde logo, se hai unha administración que naide pode poñer en dúbida o seu compromiso co Porto Seco, esa foi a Xunta de Galicia. Foi a Xunta a que investiu máis de 13 millóns de euros nos terrenos, nos traballos técnicos e na propia urbanización do Porto Seco. Foi a Xunta a que financiou a construción dos accesos a LU 933 cun orzamento de 5,3 millóns de euros. Garantiuse a conexión da chegada ferroviaria ca rampla de Adif, que a converte nunha verdadeira plataforma logística para o movimento de mercadorías. E tamén foi a Xunta a que puxo en marcha un proxecto de incentivos e bonificación no suelo industrial para facer máis atractivo a instalación de empresas. E, ademais, e hai que dicilo porque é importante sen ter por que facelo, xa que é unha competencia exclusivamente municipal, comprometeuse a financiar o 50% da futura depuradora que o Concello de Monforte había olvidado e, ademais, de eses 150.000 euros para pagar o 50% da depuradora, redactou o proxecto. De maneira que o actual goberno da Xunta leva executado unha inversión de máis de 20 millóns de euros no Porto Seco de Monforte. En canto aos accesos ao Porto Seco coa Nacional 120, hai que dicir que a Xunta de Galicia está a impulsar estes accesos xunto con Fomento. A Consellería ten, a fecha de 1 de decembro de 2006, formalizado o contrato de servicio para a redacción do proxecto de trazado, estudo de impacto ambiental e proxecto constructivo para a conexión do Porto Seco ca Nacional 120, licitación por máis de 170.000 euros. En canto á promoción, entendemos que a promoción e o desenvolvemento que precisa esta infraestructura ten que estar dirixida desde organismos especializados, coñecedores dos mercados, do sector da logística e da mobilidade de mercadorías. A Xunta dispón destes organismos especializados en suelo empresarial que realizan o seu traballo de maneira eficaz e así acreditan os case 100 parques empresariais creados e comercializados directamente polo Instituto Galego da Vivenda do Solo e as empresas públicas Xestur. Entendemos que a mellor plataforma para a súa comercialización e promoción é a Sociedade Pública Xestur Lugo, en colaboración con outros organismos da comunidade, dando a coñecer en todos os foros, galegos, españois, internacionais, nos que a actuación pode ser de interese co obxecto de captar os investimentos para a mesma. Se usted accede a calquer páxina de calquer porto galego, verá que na súa páxina web dentro do porto promocionase e dáse información ca ficha técnica e urbanística do Porto Seco de Monforte, co cual entendemos que se está facendo esa labor. A Xunta actúa e actuará co impulso necesario para poñer en valor esta importante inversión efectuada. Señores diputados, o Porto Seco de Monforte non precisa da creación de estruturas burocráticas, precisa que se rematen canto antes os accesos e precisa dunha xestión eficaz e dirixente de organismos especializados que coloque esta plataforma de forma efectiva nos mercados de logística nacional e internacional, hasta convertela na realidade empresarial que todos desexamos e que tanto precisa Monforte, a súa comarca e o sur de Lugo. Dende logo, o Partido Popular fixo dende a Xunta, fixo dende o Concello de Monforte iniciando este proxecto e agora farémolo desde o Grupo Provincial Popular. Estivemos sempre por a labor de impulsar esa plataforma que, como usted ben decía, non é local, é de índole comarcal, provincial, de infraestructura galega e asegúrolle que traballaremos para que esa infraestructura se poña en funcionamento canto antes. Moitas gracias. 3 minutos, o vocero do PSOE. Si, moi breve, moitas gracias pola súa disertación, que evidentemente ninguén discute nin desde o principio
compromiso da Xunta co Porto Seco no momento da súa creación, si na dilación no tempo de conseguir esas infraestructuras necesarias. Evidentemente, a Xunta é titular e, por forza, ten que poñer esas infraestructuras necesarias e marcar os tempos tamén para conseguir que non quedemos outra vez fora do fundamental, que non é outro que dar o mellor servicio aos portos galegos, unha vez máis Lugo, que quede postergado, neste caso Galicia tamén, nos grandes eixos de comunicación logística. Decía, claro, que o compromiso da Xunta, sí, desde o principio, pois, bueno, non vamos a dicir que non, pero vamos, o compromiso tamén se demostra no DOGA e nos orzamentos xerais da Xunta de Galicia. E convirá comigo que este ano non vai a un solo euro para esta infraestructura, pois a mellor tamén rechina un pouco no tema que digo eu que se está dilatando no tempo a posta en marcha do Porto Seco. Non pode darse o caso. Habería que mirar por que a Xunta de Galicia nos seus orzamentos non pon ningún só euro para esta infraestructura no presente orzamento. E no que decía da rectificación, que sí, que foi unha rectificación, foi un erro, evidentemente, na hora de redactar os acordos da moción, evidentemente, pois, cando dicíamos os posibles trazados da A76, conviramos todos en que, en vez de levála polo macizo Ourensán, pois é moito mellor e é moito máis lóxico pois que veña, evidentemente, polo barco de Valdeorras e Monforte de Lemos, non? Evidentemente, foi un erro a hora de redactar os acordos e faltoulle, bueno, pois un pelín, e entendo que sí, que fixose a correspondiente rectificación e así o plasmamos e así o entendemos. De todas as maneiras, lle damos o agradecemento porque entendo que o seu voto vai ser favorable a esta proposta e o que sí, pois, bueno, demandar, evidentemente, que, como dicía na exposición desta moción, da Xunta e do Goberno do Estado, pois que non esperen moito máis, porque Monforte, Galicia e a provincia necesita esa plataforma logística, pero moi rapidamente para non quedar precisamente descolgados deses grandes eixos que hai de comunicación que veñen de Portugal, os dous, un polo centro e outro, o máis atlántico, que nos faría que en Palencia as nosas mercadorías que desembarcan ou incluso que podan embarcar por os nosos portos podan ter esa intermodal de mercadorías no Concello de Monforte. Por lo tanto, nada máis felicitarnos todos porque apuxando todos na mesma dirección seguro que se consiguen mellores cousas. Lamentar simplemente que este ano, pois, como digo, nos orzamentos da Xunta ese compromiso se vira sensiblemente, non exista nos orzamentos da Xunta deste ano. Nada máis e moitas gracias. Simplemente para anunciar o voto favorable. Gracias. 3 minutos o BNG. 3 minutos o voceiro do Partido Popular. Gracias, presidente. Señor diputado, nos presupostos da Xunta deste ano temos o 50% da depuradora e temos o proxecto de enlace co cual eu preguntaríalle canto ten usted previsto meter nos presupostos da institución provincial para o Porto Seco de Monforte. Mire, voulle dicir unha cousa, cando uns gobernamos e cando gobernan outros. Este proxecto, dixo usted, e digo eu, naceu no ano 2001 da man dun alcalde popular. Logo, expliqueille que viñeron os cambios políticos. E na Xunta de Galicia, vostedes gobernaron entre o ano 2005 e 2009. Este proxecto estaba nado no 2001. Pódeme decir, neses 4 anos, se ustedes moveron un papel, unha inversión, un pliego, algo a prol deste Porto Seco? Respondo eu, nada. Pero mire, o señor alcalde de Monforte, señor Tomé, que ahora mesmo é alcalde, naquel entonces era teniente alcalde, era membro do equipo de goberno, soportaba o goberno. En aquel momento non había informes do Eixo Atlántico, en aquel momento non había necesidades, en aquel momento o Concello de Monforte non preveía nada para o Porto Seco. Era un proxecto que, como había nacido dun alcalde popular, non interesaba. E durante 9 anos estuvo aparcado e olvidado. Expliqueillo, tuvo que vir un conselleiro, Agustín Hernández, do PP, para poñelo en marcha. Pero que ustedes levan gobernando 9 anos esta institución. Está falando usted de que é unha estrutura provincial, estratégica para Galicia. Usted demanda da Xunta e a Xunta cumple. Estou falando de 20 millóns de inversión. Pódeme decir en 9 anos se ustedes adicaron un céntimo ou teñen previsto adicar un céntimo, porque aí hai accesos provinciales que dan este polígono. É dicir, nós tuvemos que facer o acceso a unha carretera provincial. Cal vai a ser a súa proposta? Seguir exigíndolle a quen cumple? Mire, eu vou dicir unha cousa. Este proxecto iniciouse cun alcalde popular.
Contratáronse as primeiras obras cun presidente da Xunta e cun conselleiro popular. E van chegar os accesos da Nacional 120 e vai chegar esa mellora da línea ferroviaria cun presidente en España do Partido Popular, cun presidente en Galicia do Partido Popular. Por tanto, eu adiantolle o noso voto favorable porque entendemos que o Monforte o necesita, porque entendemos que a provincia o necesita, e non por cuestións partidistas como fan ustedes. Mire, encargan un informe do Eixe Atlántico. Parece un informe a medida, é dicir, non o vamos a cuestionar, pero saben que o autor dese proxecto, entre outros, pois era o expresidente da Xunta, o señor Fernando González Laxe. E vanse presentar a Monforte, e dos que estamos aquí, pois estaba a alcaldesa de Sarria, estaba a alcaldesa de Lugo, estaba o señor presidente da Diputación que aquí nos acompaña, estaba o alcalde de Monforte, e non lle chegaban só eses alcaldes socialistas que foron buscar tamén o do barco de Valdeorras. É dicir, eu non sei moi ben se aquilo era unha presentación política ou era o Comité de Dirección Provincial do Partido Socialista. Pero voulle dicir unha cousa. Os alcaldes da comarca de Lemos, os alcaldes populares de Quiroga, de Caurel, de Osaviñao, de Pantón, de Sober, que tomamos acuerdos e que loitamos por esa infraestructura, non fomos invitados. Co cual, a mí pareceme moi ben, e nós vamos votar esa moción porque nos preocupa a provincia, porque nos preocupa iso. Pero hai que facer as cousas desde un escalafón de lógica e non desde un escalafón de política. É dicir, manda narices que teña que ir a alcaldesa de Sarria, de Lugo, ou que teña que ir ao do barco de Valdeorras, e que non estean nesa presentación dese informe máxico os alcaldes. Eu nada máis simplemente adiantarlle o voto favorable non por as formas, sino por o fondo. Moitas gracias. Un minuto para rematar o vocero do Partido Moi ben, Socialista. comenzando polo final, usted debería saber, debe sabelo, vamos comenzando polo final, que no Eixo Atlántico participan a Diputación de Lugo, o Concello de Sarria, o Concello de Monforte, e que o vicepresidente do Eixo Atlántico é o señor alcalde do barco de Valdeorras. Estaba invitada a Xunta de Galicia, non quixo participar. A Xunta de Galicia, como órgano titular da súa xestión, e repito, se evidentemente a Xunta é titular, por forza ten que ser ela que poña os medios necesarios para que se poña en funcionamento, non? Falaba usted de que, claro, evidentemente, desde o 2001, sí, veu Aznar, puxo a primeira pedra o finado, malogrado conselleiro Cuíña, veu Feijóo, inaugurouse tamén, en fin, estuvo perfectamente representada por cargos públicos do Partido Popular nese tempo. Nese tempo tamén estuvo gobernando, evidentemente, Touriño na Xunta, pero nese tempo, cando dice que non, cando estuvo Touriño gobernando na Xunta, fixéronse o proxecto sectorial e fixéronse as expropiacións para ese Porto Seco. Usted debe de saber que foi nese momento, senón, pois lle digo que se entere porque foi así. Non vamos a chegar, ora, cada un debe de tamén responder do que fixo. En relación a estar ou non estar invitados, eu sinto que se sinte como non convidados, pero estaban convidados os alcaldes dos concellos que participan e que son membros do Eixo Atlántico, e estaba convidado o vicepresidente, como non, da xestión do Eixo Atlántico, que é o alcalde de Valdeorras. De todas as maneiras, nin a Xunta de Galicia quixo participar no seu informe, nin a Xunta de Galicia quixo participar na súa posta, nas súas conclusións e na súa, digamos, posta en escena. Por lo tanto, alegrámonos de que a moción vaya para diante dentro o rifirrafe político que é necesario, que ten que haber, pero, evidentemente, o que urxe para Galicia e o que urxe para a provincia é que se produzan eses enlaces ferroviarios canto antes, que se produza esa conexión canto antes a vía de alta capacidade e que se produza canto antes a licitación dos tramos da A76 por Monforte de Lemos. Ben, entendo que hai unanimidade. Cuarto punto. Moción do Grupo Provincial do Bloque Nacionalista Galego para que a Diputación de Lugo participe na financiación das visitas dos escolares da provincia aos museos pertencentes á rede museística provincial. 6 minutos o vocero do BNG. Bueno, moi bons días a todos e a todas.
como lembrarán, esta emenda xa foi debatida, mas eu creo que de forma completa, no pleno, creo lembrar, do mes de setembro. Naquel momento solicitárase que quedara en riba da mesa, dada unha emenda que presentaba o Grupo Popular, donde se solicitaba, donde se pedía que no listado de museos aos que puidera subvencionar a viaxe a Diputación se incluíran tamén os museos de titularidade municipal. Dado que naquel momento, no noso caso, descoñecíamos cantos eran os museos a que nos estábamos referindo, que tipo de museos se trataba, pois solicitamos que quedara pendente á espera de coñecer eses museos dos que estaba a falar e logo, a continuación, volver a traela, non? Daquela anunciarase por parte de todos os grupos que de aceptarse a emenda se votaría a favor, co cal sería aprobado por unanimidade, e, bueno, unha vez que nos comunicaron desde a área de Cultura que estábamos a falar concretamente de dous museos en exclusiva, como se foran máis, é igual, non? En todo caso, que cumpren a catalogación de museos según a Xunta de Galiza, que serían o de Burela e o de Vilalba, non hai ningún problema por parte do BNG neste caso de aceptar a emenda. Incluso na propia redacción da moción que se enviou modificouse para incluir o punto 2 que propoñía o Partido Popular e sin máis peros que poñer, non? Parecenos perfecto. En todo caso, dicir que eses museos, e aí confiamos plenamente no criterio da área de Cultura para facer a regulamentación necesaria, pois teñen que cumprir unha serie de condicións de espazos, de seguridade, de guías habilitados ou que sean capaces de facer de axudar os mozos e as mozas ás visitas, etc. Confiamos nese sentido na área de Cultura que vai regulamentar en condicións. E simplemente para lembrar cal era o obxectivo da moción, perseguíase un dobre obxectivo. Por unha banda, pois publicitar. Falábamos daquela dos museos da rede, agora falamos, ademais, dos museos de titularidade municipal, publicitar entre a mocidade eses museos que moitas veces, precisamente no entorno onde están, na propia provincia, na propia comarca onde están enclavados, é onde son máis descoñecidos. Unha forma de que sexan coñecidos é precisamente facilitar que os nenos e as nenas dos colexios poidan ir a visitalos. E ao mesmo tempo, tamén se pretendía botar unha man aos centros públicos, botar unha man ás AMPAs no deseño das actividades extraescolares que están a facer e que se viron moi afectadas por os recortes que se fixo durante a crise, a que poidan, dun xeito máis asequible económicamente, que todos os nenos e as nenas poidan participar en actividades de carácter cultural. Era o doble obxectivo que se perseguía, creo que é perfectamente asumible, está dentro desa liña que defende o BNG de que os fondos da Diputación señan accesibles para todos e cada un dos habitantes da provincia e que non se determine a colectivos concretos para que poidan disfrutar deles. Simplemente dicir que, lóxicamente, como toda moción declarativa de intencións, ten agora a potestade de facelo a área de Cultura, que o faga daquela pedíase que fora para este curso escolar 16-17, entendemos que vai moi xusto, co cal eu creo que ten que facer con moita urxencia para que os centros poidan xa planificar algún tipo de actividade, e ainda así vai ser xa moi tarde, pero bueno, en fin, é desde logo que poña a cantidade suficiente para que as solicitudes que haxa se podan atender. Sempre estaríamos falando de cantidades que eu creo que, dado o orzamento da área, non serían excesivamente significativas, pero ainda así que seja suficiente para que todos poidan disfrutar. Nada máis, eu imagino que se aprobará por unanimidade, como se dixo naquel momento, e, en todo caso, se é así, agradecer ese apoio. 6 minutos o Partido Popular. No, perdón, o diputado non ha escrito. Seis minutos o Partido Popular. Sí, moi brevemente. Bos días a todos e todas. Por unha banda, agradecerlles que incorporaran no texto da moción a petición que en forma de emenda de engádega fixemos cando no mes de setembro trouxeron a pleno esta moción. Pero, por outra banda, tamén lamentar que non se tivera aprobado naquel momento, porque non hai tampouco ningunha novedade, sobre todo porque vostedes agora argumentan que parece que foi unha condición previa para a aprobación que a área de cultura
elaborase o censo dos museos municipais, como se fose tan difícil saber para un deputado que máis ou menos coñeza a provincia cales podían ser os museos municipais a incluir. E, sobre todo, hai que ter en conta que acabamos de ter coñecemento ahora de cales son os dous museos que pretende incluir. Eu descoñezo se o deputado non escrito coñecía estes temas, pero nós non coñecíamos. Vimos aquí ao pleno sin coñecer cales eran os museos que se van a incluir. E este é un exemplo de como se ven a perder o tempo aquí a esta casa, a Deputación, porque non me digan vostedes que non puideron aprobar esta moción no mes de setembro, e unha vez aprobada por unanimidade por todos os grupos políticos, en virtude da forza executiva ou declarativa da moción, a área de cultura podía elaborar esa lista de 2 museos que non lle facía falta 4 meses para elaborala, e logo xa se podía poñer en marcha o tema e os escolares da provincia podían empezar efectivamente no curso 16-17, é dicir, se non empezaban no mes de setembro, pois empezaban a finais do mes de outubro, pero o caso era poder aprobala e, insisto, non condicionar a aprobación desta emenda que nos trouxemos no mes de setembro a que se elaborara a lista dos museos. Eu creo que aquí todos os políticos nos debemos caracterizar porque somos capaces de tomar decisións que ao mellor o resto das persoas non son capaces de tomar, pero sobre todo o que nos debe de definir como políticos é que somos capaces de pensar rápido, e polo tanto eu creo que, como digo, o BNG aquí fixo mal. Podían haber votado a favor naquel momento, no mes de setembro, e, como digo, íase elaborar a lista deses 2 museos por parte da área de cultura e xa se podía empezar a traballar no mes de outubro. Nada máis e moitas gracias. 6 minutos o voceiro do PSOE. Bos días a todos e a todas. Moitas grazas, señor presidente. Como ben dicía o voceiro do Bloque Nacionalista Galego, esta moción xa foi debatida no pleno de setembro. Na provincia, hoxe en día, hai que dicir que se conta con máis de 160 centros públicos de infantil, primaria e secundaria, que son un total de 24.700 alumnos, segundo os datos do Instituto Galego de Estadística. É dicir que nese sentido, dende a área de cultura, dende a Deputación de Lugo, dende este goberno, xa se teñen programadas na actualidade 47 actividades escolares para este curso, para 2016 e 2017, con carácter absolutamente gratuito, e fanse ademais nos 4 museos que integran a rede museística provincial de Lugo, coa única intención de achegar o maior número de alumnos de primaria, secundaria e bacharelato da provincia o patrimonio conservado dentro dos nosos museos. Con esta iniciativa o que se trata é de potenciar ao máximo os recursos que se ofrecen dende a rede museística provincial e dende o propio Museo Provincial, ademais de dar a coñecer o noso patrimonio. Todos os centros educativos poden solicitar visitas guiadas co seu alumnado aos museos para coñecer as distintas mostras e exposicións postas en marcha. Agora, con esta nova posta en marcha dun plan para financiar as visitas dos escolares, vense a incrementar a labor que actualmente xa se está facendo na difusión do noso patrimonio entre a aprobación escolar, ademais de favorecer tamén as visitas aos museos municipais que están catalogados como tales pola Xunta de Galicia, e para iso contamos cun informe elaborado dende a área, que o único que fai é ter en conta os datos que nos ofrece a propia Xunta de Galicia e que nos din que a titularidade municipal é tan só de 2 museos na provincia de Lugo, que son o Barco Museo Bonitero Reina del Carmen de Burela e o Museo da Prehistoria e Arqueoloxía de Vilalba. A min aquí gustaríame introducir, na medida do posible, un terceiro museo no debate, porque hai que dicir que eses 2 son de titularidade municipal, 4 son de titularidade provincial, é dicir, da Diputación de Lugo, 5 pertencen á Igrexa, 2 á Xunta de Galicia e 6 son de titularidade privada. E deses 6 de titularidade privada hai unha diferenciación nun deles e é o Museo Comarcal da Fonsagrada, porque está desenvolto, que nos xestiona, é un patronato. E dentro dese patronato, esa xestión, ten unha forte implicación por parte do Concello. Por iso a min me gustaría, na medida do posible, ter en conta
ese terceiro museo para incorporar as visitas, dado que, se non fora polo Concello, neste caso da Fonsagrada, probablemente ese museo tivera as portas xa pechadas dende fai tempo. E, insisto, está catalogado como museo, porque logo na provincia hai salas expositivas e outro tipo de centros nos que tamén hai coleccións, pero en ningún momento teñen a catalogación de museo por parte da Xunta, nin son de titularidade municipal, e digo, salvo este caso que a maiores me gustaría introducir no debate, propoñer ademais que tamén se incorpore a ese listado de dous. Dito isto, pola miña parte pouco máis, dicir que trataremos de axilizar ao máximo, que, home, agradezco que teña en tan boa consideración a área de cultura e que considerara o señor representante do Partido Popular a posibilidade de que se desenvolvera ese plan de ser aprobado isto antes, pero de verdade me pode creer que os 6 meses últimos do pasado ano foron adicados plenamente á execución do orzamento, e por moito máis esforzo que se fixera dende a área de cultura, co tempo tan limitado que tivemos para executar o orzamento, pois non iba a ser doado poñer en marcha este plan. Trataremos de facelo coa máxima celeridade e con toda a intención de que entre en marcha para este curso 2016-2017. Grazas. 3 minutos o vocero do NG. Ben, dicen que non é ignorante quen non sabe, senón que é ignorante aquel que non sabendo toma as decisións sin saber, non? Eu recoñezo que en moito do que dice o señor diputado do Partido Popular ten razón, igual que recoñezo que naquel momento, cando se planteou a enmenda, eu, personalmente, e o meu compañeiro de grupo exactamente igual, descoñecíamos cantos museos estábamos falando. Acaba de dicir a diputada delegada de Cultura que existen moita modalidade, non, dentro dese tipo de centros, e só 2 ao final son museos. Eu, sinceramente, recoñezo que o descoñecía completamente. Entón, antes de aprobar unha cousa, antes de votar unha cousa, a nós gusta non saber o que estamos votando. Visto, eu non teño ningún problema en dicir que foi un erro, que fora moito mellor aceptar naquele momento a enmenda, que non era, incluso naquele momento manifestamos que non era ninguna barbaridade, que lle víamos certo sentido, aceptar naquele momento a enmenda e poñer xa en funcionamento o plan. Non se fixo, punto. De feito, ben neste momento, eu creo que a raíz da pregunta que fixemos no pleno anterior, precisamente porque isto non estaba feito. Tamén nos houbera gustado, igual que na moción anexamos a propia enmenda do Partido Popular para que se soubera ou se lembrara que é o que estábamos falando, tamén anexar ese listado de 2, que ao final son 2 museos. Pero eu tamén me acabo de enterar ahora mesmo porque tampouco sabía que eran 2. Sabía que eran poucos, por eso volvemos a presentar a enmenda, pero a moción, pero eu non sabía de cantos museos estábamos a falando. Ten razón na maior parte das cousas que di, insisto, nós non queríamos tomar unha decisión sin coñecer que é o que estábamos votando, por eso decidimos deixalo. O que si non esperábamos é que se dilatara tanto no tempo, non? Ben, agora, eu creo que se apura, ainda se pode pillar algo, e incluso queda pendente, dentro deste mesmo ano, hai un trimestre escolar neste mesmo 2017, co cal se pode tamén planificar actividades para ese trimestre. Eu, incluso, non sei, supoño que votarán a favor, imagino que sí, pois reiterar o agradecemento e reiterar tamén a demanda á área de cultura para que se lice o máximo posible a convocatoria das axudas para esas viaxes. 3 minutos o deputado non escrito. No, brevemente para contestar ao portavoz do Partido Popular neste tema de que o diputado non escrito non ten máis información que ustedes. O sea, teño simplemente a moción e a emenda que me facilitaron con ela e nada máis. E a verdade é que tampouco pasa nada porque non teño medios, non teño recursos, non teño nada, manteño o escaño con moita dificultad e moito traballo. Pero iso sí que de momento non mo quitaron. Nada máis e moitas gracias. 3 minutos o Partido Popular. Nada máis, simplemente anunciar o voto favorable. Gracias. 3 minutos o voceiro do PSOE. Moi brevemente, xa, simplemente unha puntualización ao voceiro do Bloque Nacionalista Galego. Non é que só 2 sexan museos, senón que da totalidade dos museos só 2 son de carácter de titularidade municipal.
Os restos son, pois, non están catalogados como museos, sino que simplemente son exposicións abertas ao público. Gustaríame tamén saber o pronunciamento do resto de grupos ao respecto do Museo Comarcal da Fonsagrada para finalmente incluílo ou non neste plan. Repito, é o único con titularidade privada xestionado por un patronato, en primeiro lugar eso, e despois que dentro dese patronato quen ten o peso maior é o Concello de A Fonsagrada, que, como dixen antes, evidentemente, sen a súa implicación este museo estaría pechado. Polo tanto, se se pronuncian favorablemente a isto, será incorporado, e senón, pois non o será. Por rematar un minuto, José Benega. Nada, coa pregunta a diputada delegada, pola nosa banda non hai ningún problema, mas incluso se trata dun museo que nese caso si o collezo. Si o collezo e cumple todos os requisitos que tería que cumprir por espazo, pola guía, por o personal que hai ali, para ser incluído sin ningún tipo de problema, e creo que aparte ten calidade suficiente, máis que suficiente, non? Para poder incluírse, por nós non hai ningún problema en que seña incluído no listado de museos. Nada, moitas gracias. Entendo que hai unanimidade. Bueno, non, hai unha abstención. Bueno. Queda aprobada a moción. Quinto punto. En moción do Grupo Provincial do Bloque Nacionalista Galego para a posta en marcha dun plan de recuperación de elementos patrimoniais da arquitectura civil nas comarcas lucenses. 6 minutos o voceiro do BNG. Ben, cando no mes de xuño o Bloque Nacionalista Galego abandonou o goberno, xa anunciamos naquel momento que a nosa folla de ruta, por así dicilo, no noso traballo de grupo provincial sería levar a cabo todos aqueles proxectos, todas aquelas ideas que tiñamos, que pensábamos levar dende o goberno, e de feito, desde o momento que non estaba no goberno, intentar propoñelas desde a oposición. Esta é unha delas, quedan aínda outra retaíla delas, pero esta é unha desas ideas que tiñamos, neste caso, dende a área de cultura, de levar adiante, e que quedaron truncadas no seu momento por razóns que agora non veñen ao caso. Démonos conta estes días que ao mellor non se entendeu ben a proposta que estamos a facer. Aquí non estamos a propoñer que a Diputación poña diñeiro para restaurar, nin para facer obras, nin para nada relacionado con iso nos monumentos, nos elementos arquitectónicos da provincia. Non é así. Nós o que vimos, ou que percibimos, é que, en canto se fala de recuperar un elemento deste tipo, sempre choca, o primeiro impedimento que hai é a titularidade do ben en si mesmo. Entón, aquí o que estamos a propoñer é, para aqueles concellos que teñan a sensibilidade e a vontade política de intentar recuperar e poñer en valor un elemento arquitectónico deste tipo, e ese elemento teñan mans privadas, que a Diputación, como é a súa obrigación, que é a de axudar os concellos que poidan ter máis dificultades, teña aberta unha línea de axuda para axudar a pasar ao patrimonio público, neste caso municipal, dese elemento. Unha vez que seña municipal, xa se verá cal é a forma ou a fórmula para poder recuperalo. Aí está a clave do asunto, porque mentre que non seña municipal, mentre que non seña público, non se pode facer prácticamente nada. Entón, a proposta vai única e exclusivamente nesa liña, porque aparte diso, a Diputación non ten competencias en patrimonio e, desde logo, non tería a capacidade económica nin técnica de afrontar a recuperación de todos e cada un dos elementos patrimoniais que hai na provincia. Sería completamente imposible, non ten esa capacidade. E se o fixera, sería a base de deixar a todos os concellos, o resto de concellos ou o conxunto de concellos da provincia, sin ningún tipo de axuda de outro tipo. E creo que todos estaremos de acordo en que non só se poden dedicar os recursos da Diputación a recuperar elementos patrimoniais, senón que hai que dedicalos a moitas outras cousas que son moi necesarias para os concellos da provincia. En todo caso, a recuperación de calquer elemento patrimonial deste tipo xamais se poderá afrontar sen a axuda ou sen o compromiso de quen ten as competencias, que neste caso é a Xunta de Galicia.
Bueno, decir tamén que a recuperación deste tipo de elementos, pois como sempre, non ten varias vertentes. A parte do que é recuperar o que é a nosa historia, o que é o noso patrimonio, o que é o noso ser en si mesmo, non? É moi difícil ter futuro se non respetamos, se non apreciamos o noso pasado. Tamén, e hai que dicilo, hai que ser tamén algo materialistas ás veces na vida, non? Moitas veces ten unha componente tamén económica, e pode ser para moitas comarcas, para moitos concellos, unha oportunidade de desenvolvemento como outra calquera. Cando viaxamos por moitos países de Europa, ás veces, a min personalmente tenme pasado, non? Veo aí 4 pedras xuntas que non saben nin o que e teñen un auténtico circo montado ao redor desas pedras. Aquí temos monumentos dun valor histórico incalculable e ás veces nin siquiera miramos que el, cando en moitos casos, insisto, a parte da propia recuperación sentimental que pode significar, cultural, de que nos explique de onde vimos, non? Pode ser en moitos casos un motivo económico tamén para poder desenvolvelo e con eso traiga riqueza o que é o conxunto da comarca. Por eso mesmo, o que pedimos basicamente na moción é que se elabore un plan integral pola Xunta, eu creo que é algo normal, en como se podría facer a recuperación e a posta en valor de todo tipo de elementos patrimoniais, e logo que a Diputación, como estaba dicindo, axude a aqueles concellos que teñen esa sensibilidade a pasar a patrimonio municipal eses bens para logo abordar nunha segunda fase o que é a súa recuperación. Sin facer eso, todo o resto non tería sentido, por eso é o obxectivo final da moción. Se me permiten un segundo. En canto pasarnos unha emenda que presentou o Partido Popular, pasa un pouco no mismo do que pasa con moitas outras emendas que están a presentar. O que non se pode pretender a través dunha emenda é cambiar a moción. Eu o que lles diría con esta emenda é que presenten unha moción co texto, é que é para unha moción, pero non ten nada que ver co que estamos a presentarnos, como acabo de explicar. Nós é simplemente para pasar a patrimonio público eses bens, nada máis que eso. E o que ustedes presentan é unha moción en si mesma, co cal non a vamos a aceptar, pero si lles digo que a presenten nun pleno, que a debatiremos con gusto e asegurolles que desde o Bloque Nacionalista Galego analizaremos con todo o cariño do mundo, hasta é moi posible que non votáramos en contra, non sei, habrá que verlo chegado o momento, non? Pero presenten unha moción con ese texto, non pretendan de forma camuflada, por así dicilo, presentar unha terceira moción dentro da moción que está a presentar o BNG, porque non ten nada que ver unha cousa coa outra. 6 minutos o vocero do Partido Popular. Gracias, señor presidente. Señor diputado do BNG, bueno, nos lamentamos que non acepte esa emenda. Podemos compartir, entendemos o fondo da súa moción. Eu creo que o fondo da súa moción o que ven a decir é que efectivamente teñe unha preocupación por patrimonio civil da provincia de Lugo. Esa parte compartímola e coincidimos nela, no que non compartimos é no diagnóstico. Entendemos que usted fala, de alguna maneira, de nacionalizar todo o patrimonio civil, de que os concellos podan adquirir todo este patrimonio. Este patrimonio é incalculable. Nos fixémoslo ca moción que debatimos anteriormente, pedímoslle fai 2 plenos que a deixar encima da mesa para consensuar unha proposta razonable, e entendo que esta moción que ustedes plantexan, que non está de alguna maneira ben estudiada, que non está fundamentada, non temos un inventario de todo ese patrimonio que ustedes presentan. Patrimonio civil, pois claro, podemos estar falando de castelos, podemos estar falando de torres, pero tamén podemos estar falando de pontes medievais, de pazos, de retorais, é dicir, é incalculable. E, por tanto, eu creo que os concellos, que me parece moi ben, podrán adquirir estes inmuebles cando os necesiten para un fin concreto. Eu creo que o que lle plantexo é que deixe esta moción encima da mesa, que podamos conxuntamente traballar, facer desde a Diputación ese inventario de bienes que hai, ver cales podrían ser susceptibles de ser adquiridos por os concellos unha vez falado con eles, e a partir de aí comprometernos cun tema no que estamos de acordo. Eu, por tanto, o que lle pido é que, dado que non acepta a emenda, que este disposto a facelo. O fixo na anterior moción e eu creo que foi beneficioso para todos, e hoxe saliu por a unanimidade. Dicir, usted decía que cando deixaron o goberno
estaban intentando ir nesa línea. Eu sempre lle digo que ustedes acertan cando corrixen, pero a pregunta é por que durante os 8 anos de goberno non foron nesa línea. Bueno, pois eu creo porque están máis cómodos, son menos recéns das súas decisións cando están na oposición que no goberno. Por lo tanto, usted antes decía que rectificare de sabios, e eu que lle pido é que quede esa moción encima da mesa, que vexamos un inventario de cales son eses elementos máis importantes que podríamos poñer en valor, porque non todos se poden poñer en valor. Pois eu vin a nota de prensa que usted sacaba estes días, pois visitando Sarria, bueno, pois son os certos monumentos. Centrémonos neses, fagamos un informe e a partir de aí falemos. Por tanto, reitérolle que en aras a buscar un consenso, unha unanimidade, que deixe esta moción sobre a mesa hasta que teñamos esa información. Gracias. Seis minutos, diputado non escrito. Por segundo turno. 6 minutos, o voceiro do Partido Socialista. Moitas gracias, señor presidente. Ben, coincidindo plenamente na importancia da recuperación e mantemento do patrimonio histórico, quixera facer unha reflexión sobre as competencias nesta materia, xa que a Diputación de Lugo ten difícil asumir as competencias neste eido, porque en agosto de 2016 entrou en vigor a nova Lei 5/2016 de Patrimonio Cultural de Galicia, co obxectivo de consolidar o réxime de protección e axilizar a xestión administrativa, e, dende logo, pon a batuta en riba da Administración Autonómica, é dicir, da Xunta de Galicia. E, polo tanto, a Xunta, que a través desta Lei de Patrimonio, debe levar e garantir que o patrimonio arquitectónico civil da nosa provincia se conserve en bo estado e se poida poñer en valor. Tamén dicir que non temos os mesmos recursos económicos, evidentemente, que a Xunta de Galicia para poder financiar este tipo de plans, xa que se dende o Goberno provincial comenzamos a asumir responsabilidades que son competencia da Xunta, no futuro, pois probablemente deixemos de ter os suficientes recursos económicos para poder achegar aos nosos veciños medidas relacionadas cos servicios sociais, co emprego ou co rural, por poñer algún exemplo. E digo, coincidindo plenamente na importancia da recuperación e do mantemento do patrimonio histórico. Con todo isto, parecenos axeitado seguir traballando como se veu facendo ata agora, é dicir, da man dos concellos, en propostas concretas que xa están en vías de consolidación e que contan con proxectos de restauración, recuperación ou mantemento solventes nun futuro, en colaboración, na maior parte dos casos, xa con outras administracións e realizadas gran parte das xestións por parte dos concellos. Neste caso é importante lembrar, por poñer un exemplo, o caso do Piornedo, onde ao final a Xunta de Galicia se fixo cargo das pallozas e a Diputación, unha vez máis, colaborou no saneamento e na iluminación. Por suposto que dende o Goberno provincial estamos dispostos a colaborar, pero tamén é certo que temos importantes obras que acometer no propio patrimonio da institución provincial. Por poñer algún exemplo, en breve se poñerán en marcha a recuperación da cuberta do museo, a da cuberta de San Paio de Narla, tamén se farán melloras no Pazo de Tor, e isto é un exemplo máis de que estamos decididos a facer todo o posible para conservar o patrimonio da provincia, pero bueno, non todo se pode atallar e moito menos nun plazo breve de tempo. Comprometémonos a colaborar coa conservación e coa posta en valor do patrimonio da provincia, porque, ademais de ser un revulsivo turístico, coincido tamén co voceiro do Bloque Nacionalista Galego, é unha gran oportunidade económica que non debemos desaproveitar. Pero digo colaborar na medida en que se viña facendo ata agora, porque é difícil asumir outro tipo de situación. A Diputación, na actualidade, como todos xa saben, ten 4 museos baixo a súa responsabilidade, o propio Museo Provincial e os 3 restantes da rede museística, ademais do Centro de Artesanía e Deseño, asumindo absolutamente todos os custes económicos. E, ademais disto, recentemente se fixeron e se colaborou en significadas actuacións na provincia de Lugo. Está ben dicilo, sin definir un plan
de financiación, pero sí se colaborou con aqueles concellos ou con aquelas institucións ou administracións que nos fixeron chegar, como dixen ao comenzo da intervención, plans xa elaborados e con solvencia económica a futuro. A min aí gustaríame poñer algún exemplo. Foron concellos, foron fundacións e foron asociacións que traballan a prol do mantemento e da recuperación do noso patrimonio histórico, como pode ser a Asociación Amigos dos Cruceiros, Cruces de Pedra e Petos de Ánima, como puido ser a recuperación de dous castros, un na montaña e outro na Ribeira Sacra, facendo recentes excavacións, ou a recuperación dun importante retablo no concello de Carballedo, na Ribeira Sacra. Quero decir que a colaboración está aberta, sin definir un plan concreto, algo que tamén é difícil porque, aínda que non hai ese plan definido, si hai unha partida económica dentro do orzamento da propia área de cultura que permite facer este tipo de actuacións, algo que neste momento tamén descoñecemos ata onde podería alcanzar. Polo tanto, a min me parece que nos obliga a votar unha abstención neste caso, porque si se está facendo esa línea de colaboración por prudencia tamén neste momento. Moitas gracias. 3 minutos o voceiro Benega. Ben, eu sigo pensando que non se entende ben ou non se quere entender o que estamos a propoñer. Se ao final o que se trata con esta proposta é normalizar para todo o mundo, para que todos os concellos teñan acceso o que se fai agora, pero só en algúns casos. É do que se trata. Ou é que a Diputación non lle axuda a algún concello en concreto que quere facer isto? Pero o único que dicimos é, pois en vez de que quede a vontade de facelo ou non, dependendo que concello sexa, que haxa unha línea aberta para que calquer concello, seña cal sexa do color que sexa, poida acceder a esas axudas. É o que estamos propoñendo, é así de sinxelo. Nada máis que eso. Dice o señor Armesto que queremos nacionalizar. Home, non sei se esa é a palabra, pero creo que estará de acordo comigo que non se trata que as administracións públicas, seña o Concello, seña a Diputación, seña a Xunta, vai a amañar bens que son dunha persoa particular e que non ten sentido. Eu creo que cada un ten que amañar a súa casa, non ten que vir a amañar na administración correspondente. Co cal, antes de poñerse a amañar algo, terá que ser propiedade pública. Neste caso, estamos a falar dos concellos. E aquel concello que queira facelo, que teña a sensibilidade e teña a vontade de facelo, seña por recuperar o patrimonio, seña por ter unha oportunidade no futuro económica, pois que a Diputación lle poida botar unha mão. Pero que poida facelo calquer concello da provincia. Non o que o goberno de turno, seña este ou outro, considera oportuno. É o que estamos a propoñer, é simplemente eso. E insístolle, non digo que esteña a emenda que ustedes presenten que esteña mal, dígolle que xa é outra moción distinta. Entón, tráigana no seguinte pleno, no de febreiro, debatémolo, hasta é moi posible que conte co voto favorable do BNG, pero non pretenda que cambie o fondo e a forma da moción que nós presentamos, que é o que pretende vostede ca súa moción. Non é o caso, se queren presentar unha moción, ocupen o cupo que teñen, como os demais, como facemos os outros. Nós non pretendemos nunca a ninguén cambiar o que está presentando. Se fora unha suxestión, se fora unha engádega, como era anterior da rede museística, que era engadir un punto máis, pois perfecto, mellorala, por así dicilo, pero ustedes queren aprobar outra cousa distinta. Eu creo que nós propoñemos non ten que parecerlle mal a ninguén, porque, insisto, é normalizar o que xa existe, só que dunha forma concreta. Bueno, e xa para rematar, home, eu, no meu caso, aquí falo, que era eu que levaba cultura, dice que facíamos unha cousa e logo propoñemos outra. É que isto mismo, alguén, máis dunha persoa de máis, que veu a ver se había unha axuda para algo deste tipo, se lle dixo exactamente iso cando estábamos no goberno. E o mismo que dixemos cando estábamos no goberno, neste caso concreto, traémolo ahora aquí como unha proposta para estendelo. É así de fácil, é así de sinxelo. Eu creo que é malo de justificar un voto en contra desta proposta, pero, en fin, non sei o que van votar, de feito, que non o dixo. Pero, insisto, e, por favor, case lle pido que a emenda, convirta nunha moción e a traiga para o seguinte pleno. 3 minutos o vocero do Partido Popular. Gracias, señor presidente.
Señor Ferreiro, eu dixenllo por activa e por pasiva. Estamos de acordo no fondo. O que pasa é que usted pide un brindis ao sol. Dice, mire, insisto, usted fala de invertir na arquitectura civil de especial relevancia. Eu non sei cal é de especial relevancia. Mire, eu podo dicir unha cousa. Eu vin a súa nota de prensa, vin que estaba visitando. Se usted está a falar da Torre do Batallón de Sarria, nós estamos de acordo. Ou se está falando que acaba a nota do Castelo de Caldaloba en Cospeito, tamén. Ou do Castelo de Doiras en Cervantes. Pero que, claro, baixo ese título de Patrimonio Civil de especial relevancia, insisto, podemos falar de máis de 10.000 elementos na provincia. Iso é, aínda que sumemos o diñeiro de todas as administracións implicadas, estaríamos facendo nada. Dice, olvidas usted dunha cousa que é vital, que é a arquitectura religiosa. Eu entendo que, ao mellor, por cuestións ideolóxicas, por non queren entrar aí, pero que non todo se arregla con arquitectura civil. É dicir, a arquitectura religiosa é un piar fundamental na nosa provincia, é un piar fundamental no desarrollo turístico, e tampouco podemos excluir a arquitectura religiosa, non con notación religiosa, senón simplemente constructivas. Por lo tanto, eu que lle estou a decir é que deixe isto encima da mesa, porque esta moción, asumila nos términos en que está, é moi complicada, porque estamos aprobando unha cousa que non vai ter valor ningún. É un brindis ao sol. É un que usted poda cumplir e quedar ben cos que visitou na nota de prensa e co seu compromiso, pero nada máis. Eu que lle digo é que a deixe encima da mesa. Plantexámoslle unha emenda nese sentido, que incluya a emenda, dice usted que é unha moción en sí mesma, non? A emenda simplemente se basa en 3 puntos. Primeiro, que se aclare que son esas obras de relevancia especial, que se incluyan as obras religiosas, os monumentos religiosos, e que unha comisión determine cuáles son as máis importantes sobre as que poder actuar. Eu creo que é perfectamente unha emenda creíble, que é razonable. Se usted o que se empeña en dicir que sigamos con isto para adiante, eu entendo que isto é un brindis ao sol que é inasumible. Mire, o presidente da Xunta reuníase co ministro de Cultura anteayer. E trasladaballe unha proposta moi concreta, pensando no Xacobeo do ano 21, unha proposta para poñer en valor o patrimonio, tanto civil como religioso, que houbera en todos os camiños de Santiago. A provincia de Lugo está cruzada por camiños de Santiago. O sea, a maioría dos concellos temos camiño de Santiago. E o presidente chegaba a un acordo para facer un plan conxunto de actuación sobre estes monumentos. Pero tamén chegaban a un acordo, e é que non se pode actuar sobre todos, que terían que facer unha comisión mixta e decir sobre que elementos había que actuar, porque actuar sobre todo é imposible. Eu que lle planteo eso, estou lle dicindo que a vontade deste grupo é tamén preocuparnos por o patrimonio civil que ten esta provincia, pero non a través dunha moción co que pide un brindis ao sol. Mire, eu leo literalmente, dice, recuperar para o patrimonio público municipal os elementos patrimoniais. Bueno, que pasa? Pois mire, eu tampouco creo que sea bon que toda a arquitectura civil pase a ser man dos concellos, porque nin a van poder manter, nin a van poder limpiar. Un concello pode restaurar e asumir un edificio cando ese edificio ten unha utilidade a que destinalo, pero facernos con edificios por facernos non ten sentido. E se iso usted quere unha línea de axudas e non a clarificamos e non a limitamos, é un brindis ao sol. Por lo tanto, eu insistolle, acepte a nosa emenda e se non o fai, deixa sobre a mesa e que nesa comisión podamos chegar a algún acordo. Moitas gracias. 3 minutos, diputado Ascrito. Gracias, señor presidente. A verdade, cando estaba escuitando o señor Ferreiro, estábame recordando das contas do Gran Capitán. Inda que aquí non hai cartos. O sea, o señor Armesto decía que era un brindis ao sol, aquí o que se está tirando é con pólvora do rei, con pólvora allega. Eu, como alcalde, resumindo moi ben o señor Armesto ao final, non teño interés en que isto salga adiante, porque o único que me vai meter é unha serie de compromisos e de actuacións que non vou poder asumir se non hai un compromiso de outras administracións. Por todo o cal, é porque penso que isto non é unha moción, que isto máis ben podíamos calificar dunha tesis de filosofía patrimonial que quizás en algún momento se poda desarrollar, pero que por hoxe, neste momento, eu creo que é inviable, vou anuncio o meu voto en contra. Nada máis e moitas gracias. 3 minutos o vocero do PSOE. Pois, moi brevemente, e dando unha pincelada sobre algo que antes me quedou sin dicir. Entendo que a compra de bens, neste caso facendo referencias históricos, debe facela cada concello en función das súas posibilidades, porque cando se debatiu esta nova lei do patrimonio no Parlamento de Galicia,
Moitos dos argumentos utilizados por parte de quen votou en contra iban en relación precisamente a isto, porque a nova lei xa supón unha carga extra para os propios concellos que, como ben dicía agora o deputado non adscrito, van a adquirir unha responsabilidade de manter un ben nun futuro. Por iso eu dicía antes que dende a Deputación xa se está colaborando na medida do posible a través desa partida contemplada no orzamento para a recuperación de bens con concellos que teñen, ou institucións que teñen un plan para desenvolver non só o mantemento ou restauración ou recuperación, senón o seu futuro, o futuro dese ben. A parte disto, só un pequeno comentario sobre, non quero eu meterme na discusión entre o voceiro do BNG e a incorporación ou non da súa emenda, pero o inventario do patrimonio que ten responsabilidade de realizalo precisamente en base a esta nova legislación e a Xunta de Galicia. Precisamente a norma reduce a dúas as categorías dos bens de patrimonio cultural de Galicia. Por un lado, os bens de interés cultural e, por outro lado, os bens catalogados, que van a contar cada un deles con un instrumento de rexistro independente. Isto xa está así regulado, o rexistro de bens de interés cultural de Galicia e o catálogo do patrimonio cultural de Galicia para eses bens catalogados. A maiores disto vai haber tamén un novo instrumento que é o censo do patrimonio cultural, que vai a ser o que recolla os bens e manifestacións inmateriais do patrimonio cultural de Galicia en tanto non sexan declarados de interese cultural ou catalogados. Simplemente esa puntualización e nada máis que dicir. Moitas grazas. Un minuto, voceiro de BNG. Nada, moi breve. Bueno, eu non sei se o señor Almestro se siente capacitado para decir cales son os elementos patrimoniais de especial relevancia. Eu non, Eu non. En todo caso, as propias administracións de área de cultura no seu ámbito ou a Xunta no seu ámbito terá que dicir cos expertos correspondentes cales son ou cales son susceptibles dese tipo de actuación. Tamén dicir que isto, eu díxeno sempre desde o principio, se aquel concello que teña a sensibilidade necesaria para facer isto, é certo que non todos os alcaldes a teñen, nin todos os concellos a teñen, nin todas as administracións a teñen. Aquel que teña a sensibilidade de querer facelo e teña a vontade política de facelo, que poida solicitalo. Non é, lóxicamente, obrigado para ninguén entrar nun programa deste tipo, para nada. É dicir, aquel que queira facelo. Ben, aquí eu creo que deberá ser de consenso, que debemos estar todos de acordo, que este tipo de elementos patrimoniais que son un ben de todos, que é de todos en sí, que pertenece á propiedade colectiva, por así decirlo. Eu creo que é algo lóxico, igual co aire, ou igual que a enerxía, ou igual que outras moitas cousas que nunca poden estar en mans dunha man, ou en mans dunha persoa concreta, que é algo que ten que ser un ben público de todos e de todas, co cal entra dentro da lóxica que dentro das posibilidades que poida haber unha administración trate de traer para o patrimonio público ese tipo de cousas. Eu creo que entra dentro do normal e dentro da lógica. Aquí non estamos falando de incautar nada. Estamos falando que aqueles concellos que queiran vía negociación ou calquera outra vía facerse con este tipo de patrimonio que o poida facer e a Diputación lle poida axudar cando non poida facelo o Concello en solitario. E insisto que non estamos axudando, non estamos falando da parte de recuperación. Como que é inviable? É dicir, a Diputación non pode abrir unha liña por poñer unha cantidade, que teria que ser, insisto, non vou meter no traballo da área de cultura, que sería que non teria que facer neste caso. Pero por poñer unha cifra, non pode destinar 100.000 euros ou 200.000 euros o ano para que aqueles concellos que queiran solicitalo. É perfectamente viable. Non estamos falando que a Diputación en solitario compre un ben para un concello e pois o restaure. Non. Estamos falando de destinar unha cantidade económica para que aqueles concellos que o soliciten poder axudarlles con ese tope, por suposto. Non estamos falando de empeñar o traballo da Diputación para facer isto, para nada, é dicir, podrán votar en contra, non sei, non dixo que van votar, se queren. Agora, votan porque queren votar en contra, non porque teñan un solo argumento lóxico para facelo, ni uno,
ni uno. Agora, fagan o que ustedes consideran oportuno, que para eso teñen a liberdade de facelo. Eu, en todo caso, solicitaría a área de cultura, inda que non se aproba a moción, que eso que se está facendo habitualmente, que se facía antes, sigue facendo agora, de axudarlle aos concellos a facer este tipo de investimentos, pois que o faga e da forma máis xeral posible para que todos e cada un dos concellos da provincia poden acceder a estas axudas da Diputación. Nada máis e moitas gracias. Ben, pasamos á votación. Votos a favor da moción. Abstencións. Votos en contra. Queda rechazada a moción. Sexto punto. En moción do Grupo Provincial Popular para a posta en marcha dun plan provincial de fomento da natalidade. 6 minutos o voceiro do Partido Popular. Sí, bons días. Moitas gracias, señor presidente. Ben, traemos a este pleno unha proposta na que instamos ao Goberno da provincia a posta en marcha dun plan provincial de fomento da natalidade. E é porque por todos é coñecido o problema estrutural que acompaña o cambio demográfico que sufre o Estado español no seu conxunto e afecta especialmente á Comunidade Autónoma de Galicia e en concreto a nosa provincia lucense. Un cambio demográfico que se caracteriza pola diminución das tasas de natalidade e que sitúa por debaixo do nivel de remuda xeneracional e o descenso da mortalidade e unha maior esperanza de vida crecente. Segundo reflicten os datos do INE, a Comunidade Autónoma de Galicia é unha das rexións cun maior índice de envellecemento do país e presenta, ademais, unhas características propias derivadas de outras cuestións como o modo tradicional de asentamento altamente disperso. Neste sentido, estamos asistindo cada ano a ver como Galicia perde progresivamente peso no conxunto da poboación do Estado e na actualidade é a terceira comunidade autónoma co índice de fecundidade máis baixo sumado a que é a segunda co maior índice de envellecemento. No 2016, Lugo sitúase na décima posición das provincias con menor número de nacementos. Estamos, polo tanto, ante un grave problema de desequilibrio demográfico para o cal convén aglutinar esforzos dende as diferentes administracións para acadar un compromiso conxunto e poñerlle freo a esta realidade social. Deso falaba o señor Álvaro Santos nunhas declaracións aos medios e coincidía coa idea do Partido Popular na importancia de impulsar políticas transversais para atallar este problema, así como na necesidade de traballar todas as administracións, dende todas as administracións. Lugo é unha das provincias galegas que maior poboación perde, polo que o reto demográfico non é insignificante. E se temos en conta que a poboación lucense se vai a concentrar en concellos máis urbanos como Lugo, Monforte ou Viveiro, o reto vai ter que concentrarse no eido rural e nos concellos dunha tasa poboacional menor. É por iso que a xestión desta situación obriga a adoptar unha visión sistémica da mesma e abordar os distintos desafíos dun modo transversal no que coincidimos e con políticas proactivas, o cal se presenta como un reto ou como unha tarefa fundamental de cara ao futuro, non só dende a Xunta de Galicia, que está a traballar en este sentido, sino dende o resto das administracións públicas, así como os axentes sociais ou os axentes económicos que operan no territorio. A Xunta de Galicia, como decía, está a traballar en ese reto, creou, de feito, unha dirección xeral específica para atallar o drama demográfico e puxo en marcha diferentes políticas e medidas para facer deste país un lugar no que se fixe poboación e onde as familias teñan maiores facilidades para ter descendencia. O Grupo Provincial do Partido Popular considera fundamental que a institución provincial que esta institución provincial contribúa ao esforzo necesario no fomento da natalidade e que poña en marcha medidas que actúen como un plan de choque ante o declive do número de nacementos que afectan a maior parte dos concellos lucenses.
Consideramos que, ante unha sociedade cada vez máis envellecida, é necesario que a Deputación Provincial de Lugo tamén actúe, ao igual que veñen facendo outras deputacións ou outros concellos, e leve a cabo iniciativas que servan de base para que Lugo sexa unha das provincias onde maiores facilidades teñan as familias para ser nais e pais. Por todo iso, instamos a pôr en marcha este Plan Provincial de Fomento da Natalidade e a acordar, entre outras medidas, subvencións ou axudas destinadas ás familias empadronadas na provincia de Lugo que teñan fillos ou fillas, tanto por nacemento ou adopción, e que estas sexan compatibles con outra axuda concedida por outras administracións, así como a colaboración e o apoio económico aos concellos da provincia con menos de 20.000 habitantes que desenvolvan iniciativas dirixidas a facilitar a conciliación da vida familiar e laboral. Entendemos que é necesaria a creación dunha comisión para o estudio das bases que rexerán as devanditas axudas, así como que se asigne o no correspondente orzamento para o 2017 o importe necesario para poder levar a cabo estas actuacións. Esperamos que sexa tida en conta esta proposta e que acade o voto favorable de todos os grupos. Moitas gracias. 6 minutos o diputado non escrito. Gracias, señor presidente. A mí o que eu pensei que iba a defender a señora Candia, eu iba a lle pedir que se puxera maus a obra, que era bon a ela e a outras diputadas, porque creo que hai que botar a mão nestos. Nos facemos o que podemos, pero, non sei, bueno, bromas aparte, eu creo que todos estamos de acordo que a filosofía e que a proposta desta moción. Sí que eu creo que sí se pode levantar a natalidade que é posible, pero tamén creo que, sin incidir na proposta que fai da Diputación e Concellos, que todos temos que axudar, eu creo que temos que ir a unha política de Estado. O sea, se non hai unha política de Estado que afecta a todo o territorio, isto vai ser moi difícil e moi complicado. Temos o exemplo de Francia, onde sí, non só os gobernos, sino a propia izquierda e a propia dereita chegaron a un acordo a principios da crisis e conseguiron levantar esa natalidade. Aí están esas medidas que algunhas das cuales tamén tratou de poñer en marcha Zapatero, e agora falamos de subvencións, pero non quero recordar aquí o recochineo que tuveron os 2.500 euros de Zapatero. Entón, eu vou a votar a favor. Creo que a realidade é máis complexa do que parece, porque estamos estes días, incluso vimos na prensa, informes referidos ás dificultades e aos problemas que teñen os xóvenes para poder traballar, para poder ter estabilidade, incluso para separarse de seus pais. Estamos vendo que dice un informe do Independent Inglaterra, dice que os nenos da era Thatcher teñen a mitad de riqueza de la generación anterior y que las personas nacidas en la década de los 80, los millennials, son la primera generación desde la segunda posguerra mundial que llega a sus 30 años con ingresos menores que los nacidos en la guerra posterior. Incluso un titular dice que desde la posguerra no ocurría que los jóvenes viviesen peor que los nacidos 10 años antes. Esta realidad, este austericidio, la crisis que nos levou a todos, nadie quere ter fillos, nadie pode terlos porque os sueldos son moi precarios, estamos falando de sueldos incluso, eu non digo que miserables, casi inferiores o salario mínimo posibilidade, salario mínimo interprofesional. E incluso están vivindo, o que está sosteñendo moitos hogares, algunhas persoas conocemos ou vivímoslo, son os abuelos e os pais, porque os fillos non teñen ingreso de ningún tipo. Entón, quen se embarca a ter fillos, a poder procrear e darlles un futuro digno? Todo iso, se non se fai, repito, desde o meu punto de vista, pois desde o Estado vai ser moi complicado. Por outro lado, obviamente, isto ten unha relación indirecta cos concellos. Todos os concellos en esta provincia máis, como dixo o portavoz do Partido Popular, temos un problema serio de descenso de población, que é moi difícil de intentar ou de concretar, porque con esas ayudas e esas subvencións, pouco, a experiencia que teño eu, pouco ou nada se consigue. O sea, non axudan a nada. E para nosotros, os concellos xa non é só o ter a
unha población por encima do nivel, porque iso vai nos a dar máis competencias e vai nos dar máis financiación. Pero o futuro, e sobre todo na comarca na que eu vivo, é de que no prazo de 10 anos pois, se aguanta a mitad da población coa perspectiva que leva vai ser complicado e difícil. Eu apoio a todo o que sea medidas de estudio e de recursos. Aí pide a creación dunha comisión. Eu aí vou dicir que tamén a vou apoiar, pero, bueno, xa levamos creadas unhas cuantas comisións nesta institución e eu ainda non fui a primeira. Nada máis e moitas gracias. 6 minutos o vocero do PSOE. Moi bons días a todos. Alegrome moito de que o Partido Popular siga as declaracións que o Grupo Socialista, na miña persoa ou outros, fai nos medios de comunicación e que chamase a súa atención esa necesidade de aplicar políticas transversais que afonden en diferentes eidos para convertir o que se deu en mal chamar problema demográfico no reto demográfico ou na oportunidade para o noso territorio. Pero precisamente deberon tomar nota, pero o que veñen a propoñer hoxe non é nada transversal, é algo moi concreto e moi puntual, que é subvencionar ou que é dar unha axuda económica a aqueles mozos e mozas, a aquelas persoas que, estando en idade, considerando, pois deciden ter un fillo ou adoptar un fillo ou aumentar a súa familia, non. Eso non ten nada de transversal, eso ten moito de puntual e, sinceramente, xa sei que a vai a escandalizar o que vou a decir, pero se me trae aquí a esta sesión plenaria a alguén que por unha subvención de 1.000 euros, 2.000 euros ou 3.000 euros no momento do nacemento, ese é o factor que fai que decida que teña un fillo, eu creo que debemos darlle eses 2.000 ou 3.000 euros e volvelo mandar á escuela, porque necesita, dende logo, ter unha percepción diferente. Unha cifra absolutamente, aínda chegando a esas cantidades ridículas para acompañar a unha persoa, para que un neno poida medrar e poida desenvolverse. É verdade que temos un problema de natalidade, pero o problema non é a natalidade en sí. Eso deriva de outras circunstancias. E os políticos estamos en un momento no que temos a gran responsabilidade e a magnífica oportunidade de facer razoamentos e de facer reflexións profundas, serias e responsables. A festa acabouse e agora temos os resultados da festa e estamos chamados a recoller o campo da festa dos cristais, dos despoxos que deixaron ali os festeiros. O crecemento, o modelo económico deste Estado nos últimos tempos levou a moita xente a unha precarización da súa vida laboral, a un abandono da súa formación e a un Estado no que todo parecía algarabía porque crecíamos en torno a un modelo especulativo, non a un modelo sostible, a un modelo afianzado e a un modelo que xerase certa estabilidade e certa viabilidade de futuro. A manifestación máis atroz dese modelo económico e dese capitalismo levou á quebra, porque un modelo que se fundamenta no crecemento permanente cando o continente non admite máis compoñente para crecer, ten que romper e volver a crecer eses grandes clústers económicos ou clubs económicos a través da reconstrucción. O problema demográfico posiblemente lle deamos unha solución e con un impacto moito máis inmediato se conseguimos que a xente que a Feixes nos últimos anos se marchou de Galicia por non ter traballo, por non ter expectativas ou por non ter tan siquiera a oportunidade de vivir aquí, poida volver. Ese é dende logo, un escenario de impacto inmediato e non incompatible con eso. Miren, é verdade que a idade media da primeira maternidade se incrementou en 5 anos nos últimos anos, superando a barreira o umbral dos 30 anos, que é esa cifra
pois, que máis nos alerta, non? E distanciándose, dende logo, moitísimo dende a idade biolóxica propicia para a maternidade. Iso é consecuencia do paro xuvenil, da prolongación dos estudos, do aumento da idade de emancipación. E, como decía o deputado non adscrito, Francia conseguiu-no, pero non o conseguiu con cheques bebé nin con cajas de bienvenida. Conseguiu-no con medidas que fagan posible compatibilizar traballo e familia, con medidas que impidan que as carreiras das mulleres fundamentalmente se resentan polo feito de ser nais. Fanse con medidas como permisos de paternidade obligatorios e intransferibles, con medidas como unha red de escolas públicas infantís cando menos a prezos asequibles e idealmente gratuitas. Fanse con xornadas continuas ou flexibilización real dos horarios de traballo. Fanse con garantías a eses pais de que os seus fillos van a poder estudar. Fanse conseguindo que non haxa que ser pobre para que os nosos fillos poidan comer gratis no comedor escolar. Fanse con políticas de empregabilidade que permitan autonomía económica aos pais e expectativas de traballo aos fillos que veñan ao mundo. Fará máis calquera desas medidas que ningún cheque bebé poñámoslle a cantidade que lle poñamos ao lado. Faremos máis tamén se conseguimos que eses 140.000 mozos de entre 16 e 29 anos que emigraron de Galicia dende o 2009 poidan vir aquí e poidan traballar e vivir con independencia económica e con independencia persoal. Este fenómeno da nova emigración que vostedes deron en chamar a mobilidade exterior, tratando de maquillalo con unha maravillosa oportunidade, é o que nos levou a 140.000 mozos que non están en Galicia e que probablemente tampouco teñan os seus fillos en Galicia. O estancamento económico provocou que se baleirara o colchón do aforro e aumentase o endebedamento. Eso, evidentemente, inflúe na planificación familiar que fan as parellas, que fan as persoas. Está máis que confirmado o retroceso do sector industrial en Galicia que non acaba de arrancar. E iso non xera oportunidades de emprego, non xera oportunidades económicas para que esta xente queira desenvolverse. Fíxense como lle vamos pedir aos mozos que teñan fillos aunque lles deamos unha subvención cando temos unha taxa de risco de pobreza entre os mozos e mozas galegas que se duplicou durante a crise e onde, na actualidade, o 20% dos mozos e mozas de entre 18 e 24 anos están en risco de pobreza. A eses vamos a decir que cunha subvención teñan fillos. Os fogares compostos por persoas menores de 35 anos pasou de 99.000 no ano 2007 a menos de 70.000 na actualidade. Efecto da emigración, entre outros, pero tamén reflexo da capacidade de emancipación retallada e a vivir con autonomía da nosa mocidade. Máis de 30.000 mozos e mozas de entre 18 e 34 anos que viven con seus pais teñen ingresos de menos de 200 euros ao mes. Máis de 50.000 mozos e mozas de entre 18 e 34 anos que viven con seus pais teñen ingresos de menos de 600 euros ao mes. Outros 40.000 ingresan entre 600 e 1.000 euros. Preto de 140.000 mozos de entre 18 e 34 anos que non teñen ningún ingreso en Galicia. 15.000 máis que ao inicio da crise. E a estes lles imos decir que con unha subvención ou con unha caixa, con unhos agasallos, teñan fillos. A estes lle lo imos a decir. Moitísimas pensións están aguantando os xubilados e os fillos. Moitas pensións están aguantando os xubilados, os fillos e os netos. Non lles podemos pedir
que aguanten tamén os bisnetos. E non podemos provocalo con medidas populistas, pero que pouco van a facer polo problema ou polo reto demográfico que temos diante. Seamos serios, afrontemos a realidade e apliquemos alá onde vostedes gobernan, na Xunta de Galicia, no Goberno Central, acaben coa reforma laboral, volvan a incluir a gratuidade dos libros de texto, garanticen que un mozo, desde que nace ata que acaba os seus estudios, pode estudiar independentemente da súa condición social ou da súa situación económica. Fortalezan, fagan medidas que realmente estimulen e fortalezan os sectores productivos, os sectores de prestación de servicios que xeran emprego e que xeran movimento económico e incrementan tamén a capacidade de consumo. Sexan valentes, que teñen a capacidade de facelo nas administracións que gobernan e que teñen competencias en esta materia e traballen para que a xente teña unha renta mínima, digna, que non só lles permita comer e mal pagar da luz, senón que lles permita ter fillos e criar fillos e sacar os fillos adiante. O demais non está de máis. Todo calquera quere ter un detalle ou un agasallo cos seus veciños, pero non lle chamen a eso un plan de natalidade ou un plan para poñer freo ao sistema demográfico, ao problema demográfico, porque, de verdade, a xente necesita expectativas e estabilidade para adoptar a decisión de ter un fillo. Eu creo que en outras ocasións non lle cortei a naide nunca e tampouco me parece normal pois a súa actitud. Vale, pois vale, poñemos 6 minutos para todos e despois non protestamos, vale? Eu creo que doña Elena sabe perfectamente que nunca lle cortei eso. 6 minutos o cero do BNG. Pois xa que falamos deso, eu, por nós, de acordo en que aos 6 minutos que se corte a quen sexa, pero aos 6 minutos clavados como fan noutros sitios, sabemos o que nos corresponde, o que temos que falar e todos acatamos a norma. Digo para o portavoz do Partido Socialista, para nós mesmos e para calquer outro calquera. Por nós non hai problema en que se fai desa maneira. Bueno, indo ao tema. Pareceme que estamos xa en algo que xa debatemos en alguna ocasión. Isto non hai moito que se falou desto mesmo, inda que era proposto, creo que recordar daquela desde o Grupo Socialista, algo similar, ou algo na mesma liña, que tiña que ver co tema da natalidade. Este tipo de propostas que trae o Grupo Popular soname un pouquiño a que se debatiu, non sei se foi o pleno pasado, sobre o tema de que os bancos pagaran as cláusulas chan, non? O sea, primeiro que as súas políticas provocan o problema, e logo un problema de dimensións impresionantes veñen para que a Diputación o solucione. Realmente, se o problema da natalidade pudera ser solucionado pola Diputación, entón non sería o problema que é realmente. Se a Diputación de Lugo tuvera capacidade para solucionar, ainda que fora nun pequeno porcentaxe, o problema da natalidade da provincia de Lugo, entón ese problema sería bastante sinxelo de solucionar. Tamén propoñen isto como se vestiran desde fora, é dicir, como se as políticas do Partido Popular non tiveran nada que ver co problema que temos. Como se os distintos gobernos na Xunta, non sei, debe gobernar o 80% do tempo que desde que existe a Xunta, no Estado tamén un alto porcentaxe do tempo, como se as políticas que levaron a cabo desde a Xunta ou desde o Estado non tiveran nada que ver co problema que temos enriba da mesa. Algo terán que ver esas políticas co índice de natalidade que ten Galiza neste momento. Imagino. Ou é por xeneración espontánea que de repente en Galiza deunos aos galegos e ás galegas por non ter fillos. Algo se deberá e algo terán que ver os gobernos que estuveron nese momento. Algo terán que ver co retroceso da edade da primeira maternidade das mulleres. Algo terán que ver as políticas que se seguiron. Algo terá que ver co saldo vegetativo seña negativo. Algo terá que ver con que a mocidade teña que emigrar a milleiros. E emigra non para
formarse, como dice algúns dos seus dirixentes, emigran porque non poden vivir neste país, porque non poden vivir ou sobrevivir siquiera neste país, por iso teñen que emigrar, que serían, ademais, os que terían que ter os fillos, non para compensar esa baixa natalidade. Algo terán que ver as leis laborais que aprobaron, que convertiron os nosos mozos e mozas en auténticos esclavos dos seus patrós, donde non sacan diñeiro siquiera para poder vivir fora da súa casa, que teñen que seguir vivindo con seus pais hasta que case están en edade de xubilación, se puderan ter dereito a ela, claro, porque desa maneira non siquiera o terán. Algo terán que ver as políticas, ou algo tiveron que ver as políticas que fixeron desde o Partido Popular nos distintos gobernos. Algo terá que ver que unha parella teña un fillo, e dado que para poder ter un fillo teñen que traballar os dous, senón non poderían mantelo, dado os salarios que teñen neste momento a mocidade, teñan que deixalo con 4 meses durante 8 horas nunha gardería, senón non poderían ir ao traballo. Ou ben, como se dixo antes, que señan os avós quen teñan que cuidalo, lóxicamente. Cal sería o índice de natalidade neste país, en esta provincia, se non fora polos avós que por pura necesidade teñen que cuidar os fillos dos seus fillos. Cal sería, se non fora o que nos axudaron os avós a criar os fillos, cal sería o índice de natalidade aínda moito peor do que temos? Miren, depois das políticas que seguiron desde as distintas administracións do Partido Popular, vir agora que, como dixo moi ben neste caso o señor portavoz do Partido Socialista, o señor vicepresidente, vir agora que con unha axuda ou con un regalo vai axudar en algo, a eso é unha falta de respeto, por non dicir outra cousa, ás parellas que teñen e desexan ter fillos. É unha falta de respeto total e absoluta. Eu pareceme ben que un concello ou unha administración, dado que quen se atreva hoxe en día a ter un fillo ou unha filla, hai que levantarlle un monumento, porque dada a legislación existente hai que botarlle valor hoxe para ter fillos. Que se teña un detalle con eles é unha cuestión. Agora, pensar que iso pode influir o máis mínimo en que unha parella decida ter un fillo é unha auténtica, perdón unha expresión, chorrada. É unha auténtica chorrada. E, insisto, é unha falta de respeto para toda esa xente. Queren realmente que melloren a natalidade? Sí que se pode facer. Países desenvoltos económicamente si están conseguindo que mellore a natalidade. Hai medidas que se poden facer. Queren que melloren? A primeira medida é derogar dunha maldita vez, perdón unha expresión, a reforma laboral, que non permite que os mozos e as mozas poidan vivir cunha mínima dignidade. E sábeno perfectamente. Porque estou seguro que todos vostedes teñen na familia mozos e mozas que non poden vivir do seu salario, inda que teñan traballo, que non son moitos. Inda que teñan traballo, que non son moitos. Queren realmente que mellore a natalidade? Traigan de volta os milleiros de emigrantes que obrigaron a marchar cas súas políticas. Elaboren, que teñen a capacidade de facelo, gobernen na Xunta de Galicia, gobernan no Estado, elaboren medidas reais de conciliación familiar que señan efectivas, noutros países faise. Por que non se fai aquí? Que mellor regalo lle poden facer a unha familia que aumenten os permisos de maternidade? Que unha mãe ou un pai poida cuidar ao seu fillo ou a súa filla hasta que teña un ano de idade, como pasa en algún país. Que mellor regalo se lle pode facer a unha familia ou a unha parella que queira ter un fillo? Que mellor regalo se lle pode facer a unha familia que existan leis que realmente poida compatibilizar a súa vida familiar e laboral? Hai algún regalo mellor que ese? Pódese compensar eso con unha cantidade económica, con algunha limosna que se di cando ten un fillo ou filla? Non. Eso nada. Eso faise a golpe de leis que se aproben nos parlamentos correspondentes. Que mellor regalo se pode facer que haxa unha calidade nos servicios públicos que realmente seña acorde co país que temos. Que se eliminen todos os recortes que fixeron, políticas aprobadas por gobernos do Partido Popular, aos servizos públicos que empeora ou dificulta a educación ou a crianza dun fillo ou dunha filla. Que regalo mellor se pode facer que impedir que unha muller seña despedida polo feito de ter un fillo ou de quedar embarazada. Como sigo correndo todos os días neste país. Todos os días que pasan se despiden mulleres polo feito de estar embarazadas. E no canto de perseguilo, o que fan é subvencionar precisamente os empresarios que fan esas cousas, como se fixo no pleno pasado.
É o que fan, axúdanlles. Aqueles que persiguen as mulleres polo feito de ser mulleres e quedar embarazadas, en vez de perseguilo, axúdanlles precisamente os colectivos que traballan para iso. Queren solucionar o problema? Convértano nunha cuestión de Estado, como se fixo con outras cousas, e poñan neso todos os recursos existentes dispoñibles, porque é a única maneira de conseguilo. E se non se fai, vamos quedar sin país, porque xa temos neste momento, neste caso, unha provincia completamente desarticulada, tanto no plano económico como no plano social, debido ao tema da falta ou da ausencia de nenos e de nenas. 3 minutos o vocero do Partido Popular. Ben, moitas gracias. Señor Ferreiro, fala de derogar as políticas que non lle gustan do Partido Popular. Fala de facer leis, e as leis fanse no Parlamento, como ben di vostede. E para facer as leis hai que estar no Parlamento. Eu lamento que vostedes non teñan o poder suficiente para estar no Parlamento. Sabe quen pon o Partido Popular no Parlamento ou nos lugares para facer as leis? Os cidadáns, co seu voto e coa súa confianza. Polo tanto, que quere que lle diga? Eu lamento que o Partido Popular teña tanta confianza da xente que nos poña ali onde podemos facer as leis. Que non lle gustan as leis que facemos, que non lles gustan as medidas que se fan? Bueno, pois está vostede, e estuvo durante moito tempo no goberno, vostede non, pero o BNG, no goberno desta Diputación, e a nosotros o que plantexamos, é certo que estas medidas que plantexamos non van a solucionar, ojalá foran a solucionar, foran a solucionar o problema do decrecemento demográfico. Evidentemente non, pero nosotros propoñemos un plan. Dentro dese plan propoñemos dúas medidas que non lles gustan. Dentro dese plan, señor Santos, ten vostede pois un abano de ideas que mostrou aquí, además nunha tese filosófica digna dunha persoa como vostede, que sempre nos congratula coa súa, bueno, pois non sei como chamar, de parrafada, porque a veces chega a ser un pouco, a veces costa manter a atención seguido, non debería facer ao mellor un máster en pedagogía para manternos atentos, non? Pero, sin perder o fío, vostede non lle gustan as medidas que propoñemos, pode propoñer outras. Vostede falou sabemos cal é o reto, sabemos cal é o problema, e falou de múltiples solucións que se poderían facer, pero vostede nunca lle vin decir vou a facer dende o posto que ocupa vostede, como deputado delegado da área de servizos sociais, pois vou a facer ou vou a levar a cabo estas medidas. A Deputación Provincial de Lugo pode levar a cabo políticas proactivas, pode levar a cabo políticas transversais e colaborar e cooperar con outras administracións que están tamén a traballar en ese sentido. O sentido da nosa moción era sumar. Si a vostede se lle ocurren ideas mellores, que parece que sí, pois, oiga, poñá sobre a mesa e nosotros encantados lle votaremos a favor. Simplemente nosotros o que queríamos era que esta Deputación Provincial, consciente do drama demográfico da nosa provincia, pois non quedara mirando para outro lado, se puxera tamén mans á obra en atallar este problema e, como lle decía, mire, a nosotros non nos gustaban as políticas que levaban a cabo en materia de servicios sociais o bipartito, e cando chegamos ao goberno desta Deputación, en 3 meses cambiamos moitas cousas. Incrementamos as axudas para o SAF, incrementouse a teleasistencia e sabe que se mudou a idea da teleasistencia para dar novas altas nun servicio que levaba parado moitos anos, non sei se xa se empezaron a dar altas ou non, deuse un novo diálogo coas asociacións, é dicir, fíxose un cambio. Mire, se agora mesmo estuveramos solamente unha semaniña, porque, mire, en 3 meses fixemos eso e, además, era unha inexperta, que eu acababa de chegar ao goberno por primeira vez e era unha inexperta, pero calquera dos meus compañeiros que teñen experiencia en goberno, nunha semaniña lle daban unha volta ao tema dos pagos, e ao mellor nunha semaniña o poñíamos. É dicir, se non lle gustan as propostas que nosotros facemos, vostedes fagan outras. Simplemente iso. Eu espero que fagan unha reflexión, que acepte este convite que lle facemos, esta oportunidade para facer algo de maneira activa
polo crecemento demográfico, se deixe de queixar do que non fan outros e porque non fan outros non fago eu e se poña mans a obra. Simplemente é iso, nada máis. Moitas gracias. O diputado non escrito. 3 minutos o diputado non escrito. Presidente, non vou intervir neste momento. Gracias. 3 minutos o PSOE. Moitas gracias, señor presidente. Mire, nos podemos presumir de incluir e ser pioneiros na inclusión de cláusulas sociais que, ademais, fomos incrementando e intensificando según pasaron os meses e os anos. Eso fixo un goberno progresista, un goberno de esquerdas da Deputación de Lugo. Eso son medidas transversais que facilitan, que embridan de alguna maneira as empresas e non por elo deixaron de presentarse aos concursos e aos diferentes contratos en que teñan máis respeto, en que teñan ou faciliten ou melloren as condicións de traballo das persoas que desenvolven a súa actividade en esas empresas. Nós temos programas que a vostedes non lles gustan moito de estímulo do tecido económico, do tecido productivo, que xera emprego, que xera oportunidades, programas que acadan por encima do 30% de inserción laboral. A Deputación de Lugo está traballando constantemente sobre o territorio na búsqueda de sinerxias que, a través da participación de todos, nos permitan aproveitar os recursos que temos que non estamos aproveitando. É verdade que non apoiamos ou non defendemos un modelo de explotación do territorio que significa coller, sacar os recursos a lo bestia, liquidalos e despois quedarnos coa nada. Buscamos ese desenvolvemento sensato dentro das oportunidades que ten. Estámoslo facendo nas reservas da biosfera, estánse xerando precisamente esas sinerxias do que van pouquiño e pouquiño xermolando e emerxendo iniciativas que fan que a xente se poida quedar aquí. Pero, dende logo, son insuficientes. O que lle digo é que teñen moita máis capacidade dende o Goberno Central e dende a Xunta de Galicia, pois coa gratuidade dos libros de texto, coa gratuidade dos comedores, con unha distribución sensata da oferta educativa, non eliminando unidades por eliminalas en términos economicistas exclusivamente, facilitándolle á xente accesos a servicios, porque, dígalle usted, estes días está de actualidade, a un veciño de Baralla que non ten pediatra, pois como que ánimo lle dá para ter fillos, non? Dígalle a un veciño de Friol que ten a súa matrona en Palas de Rei e os cursos de preparación ao parto en Monterroso, e que se non ten coche ou que na leve para ir a Palas de Rei ou a Monterroso en transporte público ou vai con tienda de campaña porque lle vai levar varios días ou non ten conexión, dígalle, oiga, que ten unha oferta de servicios moi animosa e, dende logo, que incentiva, sin duda alguna, o feito de ter fillos, senón que ande por aí mendicando e tratando de que atendan en outro sitio. Eso dígallelo aos mozos que a súa expectativa de renda hasta os 30 e pico anos largo ou 500 ou 40 non pasa dos 400 ou 500 euros, non se poden emancipar, non poden desenvolver unha unidade familiar con normalidade. Dígallo vostede a esas nais, a esas parellas que, despois de estudiar, reestudiar, cando por fin consiguen unha situación laboral e, polo tanto, de renda económica que as anime a ter fillos con 30 e algo anos, van á Seguridade Social porque, evidentemente, teñen un problema de fertilidade e, dentro de un ano e algo, as atende a Seguridade Social, dentro de outro ano e pico, ten o diagnóstico e os resultados, empezan cos tratamentos e cos 40 anos cumplidos, lle din, vostede xa non ten cabida na Seguridade Social e váyase a sanidade privada a pagar 8, 9, 10.000 euros por tratamentos de fertilidade. Dígalle a esa xente que están apoiando e dígalle a esa xente que a solución pasa porque a Diputación de Lugo lles dea un agasallo. E fálolle, sinceramente, señora Teijeiro, con coñecemento de causa. Creemos as sinerxias. Eu creo que non é que poidamos, é que debemos
ter un punto de encontro o Partido Socialista, o Partido Popular, as demais forzas políticas representadas nesta institución e non para realmente atender o reto demográfico, que non pasa só pola natalidade dos nosos, pasa porque veñan os que se tiveron que marchar polo fracaso de políticas economicistas, capitalistas e que deixaron as persoas de lado. Agora non temos cartos, a ver se nos poñemos a traballar en serio polas persoas. 3 minutos o Moceiro do BNG. Nada, espero que breve. Eu sinto que seña a señora Teijeiro que ten que defender isto. E vou dicir o mesmo que dixo un día ao señor García. Non sei porque últimamente sempre toca a usted defender este tipo de cousas. Non sei que faría, porque dudo moito hasta que crea no que está defendendo neste momento. Pero bueno, mire, non se trata de que non nos gusten, ou de que nos gusten ou non nos gusten as medidas ou as políticas ou as leis que aprobaron vostedes nos gobernos. Non se trata disso. Trátase do efecto que provocaron. Eu xa lle dixen antes, o descenso de natalidade non xurde por xeneración espontánea, para nada. Non é algo que aparece porque sí, precisamente, no Estado español e, sobre todo, en Galiza. Non é algo casual. Non é algo que temos unha maldición divina, non? Que nos condena a que haxa máis xubilados en moitos sitios ca menores de edad. Non hai nada escrito que seña así. Iso débese a algo. É independente, que nos gusten ou que non. É a consecuencia inmediata delas. E logo, non ten que ver con isto, pero é que parece que vostedes, polo feito de non gañar unhas eleccións, nos queren quitar, ou de ter uns resultados modestos ou malos se queren, nunhas eleccións, nos queren quitar o dereito a opinar sobre as cousas. Como se gañaron as eleccións, hoxe en día, en estes tempos concretamente, incluso pudera ser, se pudera alardear en algúns casos deso. Ou é que vamos estar a favor do seu equivalente en Estados Unidos, o señor Trump, porque gañara ou porque 50 millóns de persoas o votaran. Vamos estar de acordo con el porque 50 millóns de persoas o votaron? Pois non, pois sinto moito. É unha bestialidade o que está facendo. É unha barbaridade, aparte de ser unha cuestión de tintes completamente fascistas. Pero é igual, pode ter 50 millóns ou 200 millóns de votos, é igual. É exactamente igual, é igual de desagradable. E, desde logo, teñemos 100.000 votos ou teñemos 200 e pico mil votos, hemos defender exactamente o mismo, hemos pensar exactamente o mismo. Porque, insisto, por ter máis ou menos votos, eu creo que ninguén nos pode quitar o dereito a opinar e a propoñer, se o consideramos oportuno, ou a criticar, cando seña o caso, leis que non nos gustan, e, sobre todo, leis que provocaron ou que están a provocar todo este tipo de política que se fixeron nos últimos anos. Un minuto para rematar o voceiro do Partido Popular. Ben, moitas gracias. Home, señor Ferreiro, o señor Santos vai para filósofo e vostede para vidente, que xa é capaz de saber o que creo e o que eu non creo. Prove sorte, a ver. Bueno, eu simplemente... Xa o sei, eu tamén. Eu, só lamento que esta provincia este en mans dun goberno que prefire a postura temuda de no es no e por que no, unha postura que, ademais, sabe que levou o Partido Socialista a donde está hoxe, non? Vostede, señor Santos, falaba de maior capacidade dende a Xunta e dende o Goberno do Estado. Se ten maior capacidade para tomar medidas en reacción a este problema. Pois, oiga, mire, coa clase que nos deu hoxe de filosofía e de posibles solucións, eu lle aconsello que se vai a Xénova e que lle dé esas clases ao Partido Socialista a ver si recupera sinerxias. A Ferraz, perdón. Non lle quero cambiar a ubicación, disculpe. En todo caso, creo que me entendeu, non? Que lle dé esas clases magistrais sobre esas sinerxias e sobre esa estrategia a seguir para recuperar forza e para ter un capitán que os dirixa, a recuperar o goberno e así poder facer esas políticas das que fala que nos axudarán a fixar poboación. Moitas gracias.
É normal. Sí. Debatida a moción, pasamos á votación. Votos a favor? Abstencións? Votos en contra? Queda aprobada a moción. Sétimo punto. Moción do Grupo Provincial Popular para que a Deputación Provincial de Lugo adopte unha solución que permita a apertura das piscinas climatizadas dos concellos de A Pastoriza e Monterroso. Seis minutos o vocero do Partido Popular. Sí, bo día a todos. Moi brevemente, non creo que gaste o tempo. Logo de sacar adiante unha iniciativa moi importante para incentivar a natalidade na nosa provincia, seguimos centrándonos na nosa provincia e pedimos, por un lado, explicacións, pero o que é máis importante, que se solucione a posta en marcha de dúas infraestructuras que supuxeron unha inversión millonaria do diñeiro público desta institución e que todavía hoxe non está en funcionamento e tampouco se sabe con claridade cal vai ser o futuro das mesmas. Estamos a falar de dúas infraestructuras deportivas, concretamente na piscina ubicada no veciño concello da Pastoriza, unha obra que, por dar dúas referencias, se adxudica o 10 de novembro do ano 2009, que se invirte ou que se adxudica por importe de 1.532.000 euros e que tiña un plazo de execución de 9 meses. Como toda obra pública, poden ocurrir problemas, aquí parece que ocurriron, pero en todo caso, aínda que se superou eses 9 meses, ninguén cuestiona que no ano 2013 estaba rematada. Non o cuestionan nin os deputados que tiñan deportes na pasada legislatura, nin eu mesma que visitei as instalacións cunha reunión co señor alcalde e ca correspondente concellala que leva deportes, dado que ali hai un acordo de goberno PSOE-DNG e incluso con varios veciños que puidemos comprobar sin que ninguén nos dixera o contrario ou acreditar o contrario o curto espacio de tempo que estivemos no goberno que funcionaba perfectamente, de feito asumíamos ali un compromiso para a súa inmediata apertura. Estamos rematando xaneiro do ano 17 e está invertido unha cantidade, como xa dixen, importante. É probable que agora, para a súa posta en funcionamento, se requira unha inversión, toda vez que tanto tempo pechada seguramente provocou danos nesa infraestructura. Paralelamente a ISA, e índonos ao Concello de Monterroso, adxudicada ao 5 de novembro do ano 2010, cun plazo de execución de 6 meses e cunha inversión que superaba o 1,6 millóns de euros. Ambas infraestructuras non foron exentas de polémica, non? Con investigacións xudiciais, con denuncias, ademais, por parte, no caso da piscina de Monterroso, da concellala do Bloque Nacionalista Galego, denuncias que, según ten información este grupo, afortunadamente foron arquivadas. E digo afortunadamente porque a ninguén nos gusta que se cometan delitos con diñeiro público. O que si é verdade, e sin entrar a analizar demasiado todo o que pasou en Monterroso, episodios moi negativos para a imaxen desta institución, pero tamén moi negativos en definitiva para o que debe supoñer a execución do diñeiro público, o que si é verdade é que estamos no 2007, pasaron moitísimos anos e alguén ten que dar explicacións destas dúas infraestructuras. Eso, en primer lugar, sendo importante, aínda que non o máis, pero que sí é vital, é que se poñan en funcionamento. Cada día que estas infraestructuras están pechadas, indudablemente o seu deterioro é unha realidade. Ademais de todo iso, temos a obriga de poñer en marcha o que no seu momento se empezou. Si sumamos as dúas inversións, pois pasamos dos 3 millóns de euros. Son exemplos no que requerimos unha realidade, unha resposta inmediata, pero a xestión da obra pública nesta institución realmente é unha realidade moi preocupante, non? Si nosotros sumamos pois o Centro Gaioso Castro, que leva unha inversión de máis de 13 millóns, xa inaugurado
no ano 2015, todavía sin funcionamento, parece que está enfocado, aínda houve que facer unha corrección de erros no prego, pero, bueno, en definitiva, por agora, necesita maior inversión, recoñecen incluso vostedes, e non está en funcionamento. Si sumamos a cantidade económica que se leva invertido nas residencias desta institución, chegando preto dos 10 millóns de euros, algunhas delas xa inauguradas, incluso feito o proceso de selección para o persoal en maio do 2015, un feito, ademais, éticamente moi reprobable, a escasos días dunhas eleccións municipais. Son exemplos do que non se debe de facer. É certo que non podemos responsabilizar nomeadamente o presidente desta institución de todo elo, hai unha realidade herdada, pero no caso das piscinas, para non apartarme da realidade desta iniciativa, toda vez que leva máis dun ano no goberno, sí que o contador xa está xogando na súa contra e ten que comparecer. Xa nos dixo nun pleno que estaba a punto de abrir a de Pastoriza, nada se volveu a mover ao respecto, e os veciños pasan por diante desa infraestrutura, miran a través do cristal, que ademais ten apartados en donde se ve con claridade, e, en cambio, teñen que coller o coche e desplazarse a Vilalba ou a Foz si queren utilizar unha infraestrutura similar. É unha proposta constructiva, unha proposta centrada pois nas competencias que temos, unha proposta que, sen dúbida, agradecerán os veciños dos dous concellos que citei, que así non lo fixeron chegar, é unha responsabilidade que ten que asumir o presidente e o seu goberno de xeito máis urxente posible. 6 minutos o vocero do BNG. Si, pois, pola nosa banda xa anunciarlle o noso voto favorable a esa proposta. Coincidimos casi plenamente na exposición de motivos que acaba de facer a portavoz do Partido Popular. Desde logo que dúas infraestructuras deste tipo non poden estar pechadas, entre outras cousas porque se deterioran, non? De feito, na piscina de Pastoriza xa houve algún deterioro polo tempo que leva xa pechada, non? Tamén hai que decir que no caso da de Pastoriza houve traballos pendentes que estaba prácticamente para abrir a final do último mandato, traballos tamén que foran contratados a unha empresa, despois non é disculpa, desde logo, tamén cambiou o goberno, cambiou dúas veces este goberno e, desde logo, coincidimos plenamente no que acaba de expoñer, e, bueno, entendemos tamén que desde o goberno se está traballando nese sentido, constanos que se está traballando nese sentido e falando cos concellos tamén ao respecto, cos responsables desa obra en cada un deses concellos. 6 minutos o vocero do PSOE. Moitas gracias, señor presidente. Boas tardes a todos. Decía Antonio Machado que non se debe perder demasiado tempo en tratar de preguntar aquilo do que xa coñece esa resposta, non? E como mo decía a portavoz do Partido Popular, é certo que todos coñecemos un pouco a intrahistoria de ambas as dúas infraestructuras, non? Pero dado que se percibe unha certa vontade política por parte de todos os grupos, creo que procede en base a estas preguntas, porque eu creo que o sentido da moción non deixan de ser simplemente dúas preguntas sin signos de interrogación. Está claro que neste sentido vou a tratar de respostarlle cales foron os traballos que se fixeron dende que eu asumín a área de deportes e, sobre todo, dende que se está a asumir a responsabilidade e a xestión de ambas as dúas piscinas. Moitas veces cúmprese a máxima tamén de que para acadar certos obxectivos hai que renunciar a outros, pero, dende logo, a Diputación de Lugo non podía permitirse renunciar a nada, e o primeiro que ten que facer unha administración é defender os seus intereses. E no caso concreto da piscina de Monterroso, é o que fixo o Goberno, actuar con responsabilidade neste caso. Non somos culpables de que unha empresa entrara nun concurso voluntario de acreedores e con todas as consecuencias que lo conleva, pero sí que a nos obriga
pasa por reclamar os prexuicios que se puideran causar a esta institución e, por ende, a todos os terceiros. Neste período, parecía oportuno agardar as dúas sentencias relativas tanto a incantación do aval por incumprimento do contratista como a reclamación por as actuacións que quedaban pendentes nesa piscina. Ambos, afortunadamente, foron resoltas a favor da Deputación. Unha vez coñecida citada a circunstancia, en novembro do pasado ano, axudicáronse as obras definitivas para subsanar as pequenas filtracións que se estaban a producir no vaso da piscina de Monterroso, das que creo que vostede tamén é coñecedora. Nun par de semanas se dará comezo a esas obras e nos próximos meses estarán rematadas, o que nos vai a permitir de maneira definitiva a recepción da obra por parte do Concello de Monterroso, tal e como se establecía no convenio, que incluso vostede tamén tivo a oportunidade de firmar unha das adendas de ampliación dese prazo. E no caso da piscina de Pastoriza, e segundo se pode constatar en informes que incluso vostedes mesmos solicitaron, a instalación deportiva atópase en boas condicións neste momento, xunto coas correspondentes autorizacións tanto da Consellería de Industria como de Sanidade. Dende fai uns meses mantense un diálogo co Concello de Pastoriza, sempre respetando a súa autonomía local en relación ao modelo de xestión que é máis axeitado que pronto verá a luz en relación á súa posta en marcha. Dende logo, como vexo que hai vontade política non só deste goberno, sino de todos os diferentes grupos da oposición para tentar poñer en marcha as piscinas neste ano, pois é a vontade tamén de contar co seu apoio e a mellor brevidade posible, dende logo, implicación e vontade vai haber para poñelas en marcha. 3 minutos o diputado non escrito. 3 minutos o voceiro do Partido Popular. En primer lugar, por suposto, agradecer o apoio da iniciativa, que só busca, pois, unha vez máis, facer unha aportación e resolver problemas e poñer dentro das prioridades do Goberno que se actúe da forma máis dilixente, pero tamén con transparencia, porque eu creo que viveuse un momento económico moi complicado, en donde moitas empresas que se dedicaban á construción e á obra pública viviron momentos de suspensión de pagos, moitas incluso xurídicamente desapareceron do escenario comercial, todo iso nadie o pode negar. Podemos decir que houbo cambios nesta institución, pero a min non me pode deixar de pasar desapercibido que cando o Partido Popular ou o Grupo Popular trae unha iniciativa aquí, casi nunca ou moi poucas veces se entra no fondo da iniciativa, salvo casos como este, por iso agradezco, e si se nos pretende facer responsable da última decisión do último goberno do mundo que algún partido político, aquí hasta se nos equiparou a Trump, Isto ocurre aquí. En cambio, cando nosotros poñemos en riba da mesa unha proposta como esta, cando estamos falando dunha infraestructura para a que había diñeiro, que son dos principales problemas que temos moitas veces desde a Administración para resolver problemas, non a carencia de medios ou non telos ca rapidez e ca xilidade que nos gustaría, pero aquí habíos. Cando estamos falando dunha infraestructura a priori bastante sencilla, porque hai moitas piscinas nos concellos da provincia que non vou invitar a que nos digan algúns dos alcaldes canto tempo tiveron para poñelas en marcha, porque non debe de ser unha obra civil tan complicada. Estamos a falar de propostas que tiñan que estar en funcionamento no 2010, en ambos casos. Estamos no 2017. É dicir, que unha administración tarde 7 anos en poñer en marcha unha infraestructura a priori tan sencilla como é unha piscina climatizada, pois como mínimo ten que suspender en xestión. Pero que tampouco é alleo á cor política, porque se eu antes lle decía que a este grupo do Partido Popular se lle pretenden responsabilizar de todos os acertos e dos erros, fundamentalmente, que son os que vostedes máis magnifican de onde gobernamos o noso partido, vostedes que levan dende o ano 2007, pero dende logo desde o ano 2009, ininterrumpidamente menos 4 meses, dirixindo esta institución, ben directamente ou con pactos con outro grupo de goberno co que normalmente presumían dun pacto modélico e dun entendemento perfecto. E creo que reproduzco literalmente
o que decían. É verdade que no caso da piscina de Pastoriza ese entendemento modélico non se deu co Bloque Nacionalista Galego dali, non? Eu escoitei cunha contundencia brutal a concellal do BNG que facía verdadeiras acusacións hacia o goberno da institución provincial, pois acusando prácticamente de comisión de presuntos delitos. É verdade que, insisto, pola información que me dan, esas denuncias se arquivaron, pero, dende logo, dende o punto de vista ético e do entendemento entre os dous grupos, pois deixaba como mínimo entrever esas fisuras de entendemento. Pero a marxe de todo iso, insisto, que é o que nos ten que centrar o debate de hoxe, a capacidade de poñer en marcha unha infraestructura tan sinxela, tendo diñeiro e tendo todos os permisos, que aquí non había culpa da Xunta, nin goberno do Estado, nin goberno da Unión Europea. Isto era competencia directa da institución provincial que planifica unha inversión, que asina con 2 concellos e que a pon en marcha. É certo que xurdiron problemas, e vostede citaba algún, pero tampouco non é menos certo a axilidade no que a disposición de fondos se refire que o anterior presidente puxo inmediatamente na piscina de Monterroso, cando parecía que desapareceran da obra 323.000 euros, unha cantidade moi importante, dunha maneira moi áxil e para que a obra non se interrumpira a disposición de fondos. Ben é certo que estábamos nunha coyuntura moi distinta orzamentariamente a que temos hoxe e había recursos para unhos poucos e unha media maioritaria dos concellos estaban a recibir desta institución en torno a 15, 18.000 euros e permitía unha axilidade maior, non? Pero vontade houbo, o que non houbo é xestión. E agora, que estamos nun momento no que non podemos permitirnos que estas infraestructuras se sigan deteriorando, aquí, no órgano que ten competencias para elo, pois pedímoslle que clarifique prazos, que se comprometa cos veciños de Monterroso e de Pastoriza e tamén cos deputados desta corporación en darlle unha solución xa dentro da súa área de goberno ca maior claridade e ca maior transparencia posible. 3 minutos o vocero do BNG. Nada, como decía antes tamén o portavoz do Partido Socialista, podíamos estar aquí minutos e minutos dicindo o que todos sabemos, bueno, uns a mellor saben máis ca outros, polo que decía agora a portavoz Elena Candia. Eu creo que hai que ir ao concreto, creo que o sentir común de todos e todas as que estamos aquí é que isto hai que abrilo, eu creo que ese compromiso vai salir aquí, entendo que por unanimidade, en eso é no que se hai que centrar. Houbo 3 gobernos que tuveron responsabilidades, todos teremos unha parte de responsabilidade e hai que asumila, é así de sinxelo, uns máis e outros menos, non? Pero foi responsabilidade desta institución, con todos os gobernos que houbo nela, non telas aberto antes, pois, polo tanto, agora xuntarse na mesma dirección todos para que eso se abra neste ano. 3 minutos o vocero do PSOE. Bueno, de maneira moi breve, trasladarlle que efectivamente no caso de Pastoriza, no caso concreto, se está abordando de maneira clara, mantendo un diálogo, como decía, constante, tanto co alcalde como a tenente de alcalde de Pastoriza, en definir ese modelo de xestión, porque, evidentemente, coincidindo co que vostede di, os principais afectados son os veciños de a Pastoriza e queremos facer un estudo que determine de maneira axeitada ese balance de ingresos e de gastos para garantir de maneira eficaz a sostibilidade desa piscina. Vostede decía que era sinxelo poñerlle en marcha, non lle tan sinxelo poñer en marcha unha piscina, ten a súa complexidade, é certo que tamén é importante ter algo de vontade política. A verdade é que, en relación á transparencia que vostede solicita, transparencia, insisto, a maior do mundo, o que vostedes precisen deberían de coñecelo, porque en relación ás obras da piscina de Monterroso, isto decretouse en novembro do pasado ano as últimas actuacións, entón deben de saber que eso está cara adiante.
Eu non lle voto en absoluto a culpa a vostedes, nin se trata deso, pero é certo que son coñecedores do que sucede. Vexo que, como hai vontade política e predisposición deste goberno, a predisposición, xa yo digo, para concretar e primeiro rematar as obras de Monterroso en un par de meses, se non hai maior inconveniente, entregarlle ao Concello, e no caso de Pastoriza, poñernos desde xa a elaborar definitivamente ese modelo, ese documento, no que se plasme os costes dese modelo de xestión, non? Sempre respetando tamén os condicionantes que poña o Concello, que considere que son os máis axeitados para garantir a viabilidade no futuro, porque de nada serve ter unha infraestructura sin un modelo de xestión axeitado. Eu digo que son responsable dos meus actos e o que vou a poñer da miña parte o entendemento para que tenga responsable na área de deportes do Concello de Pastoriza trate de entenderse mellor ou de alguna maneira conmigo de co que se facía a toda agora. O que si me gustaría é preguntarlle á señora Candia por que nesta moción non se fala, por exemplo, da piscina de Sarria. Non sei se o mellor aí non hai a mesma transparencia. Tres minutos o diputado non escrito. Un minuto para rematar. Ben, eu máis que a constancia no diálogo pídolle contundencia no resultado, non? Eficiencia e eficacia na súa xestión. Porque que me diga que está estudiando o modelo de xestión, aínda que poño moi en valor a súa vontade e o seu compromiso, pois certamente non me tranquiliza moito, porque se dende o ano 2009 levan invertindo diñeiro público en piscinas en donde aínda non teñen claro como van a xestionar, pois preocupa un pouco a temeridade na planificación das inversións, non? Pero poño en valor esa vontade e, sobre todo, agardo que ese compromiso que se fai público e que sabe que, ademais, se lle poñerá o contador a cero, pero non por iso nos vamos a esquecer da posta en marcha desas dúas infraestructuras, pois, obviamente, dentro dun tempo prudencial, volveremos a preguntarlle. Como sabe, dentro da autonomía que temos de elexir os temas, hoxe trouxemos estas dúas, sabe o vostede, hai moitas máis cousas sobre as que vamos a preguntar e sobre as que podemos preguntar, porque, desgraciadamente, hai moito diñeiro gastado, pero moi pouco en funcionamento e moi pouco resultado acadado. Hai, en definitiva, unha xestión ineficiente e moi ineficaz que nos temos a obriga de denunciar e, ademais, a obriga de pedir responsabilidades e pedirlle que rectifiquen. Neste caso, pedimoslle a vostede, créame que non vai ser a última, porque vostede hasta se sorprende do pouco que lle pedimos, pero creo que se nin isto dá feito, e son as primeiras, e son as que están planificadas dentro do ano 2010, entenda que vai a pouco, senón a contestación súa, sen dúbida, sería doutro xeito. Estamos coñecendo a xestión desta institución. Decían os meus compañeiros esta mañá que amanecíamos o domingo con esta portada. Isto é o récord que ten a deputada de Economía. Mira por donde, co pouco tempo que leva no goberno, pasou a cadar un récord. A anterior deputada, hai que decir, e hai que recoñecerlle que a súa xestión era moito máis brillante. É un dato máis, non? De que non temos goberno, non temos proxecto, e o máis preocupante é que temos que sufrir e que a provincia non merece este goberno. Pero vamos a ver, hai que mirarse un pouco ao espello. Como ten usted a residencia do Cádabo? Pero onde vamos? Que estamos? Por favor. Por favor. Por favor, vamos a atendernos ao que teníamos a atender. Eu sinto que o señor Lino se sinta aludido, pero precisamente non estaba pensando neste momento. Vemos sempre a viga nos ollos dos outros. Eso debe pasar, sí, eso debe pasar. Moitas gracias. Vamos pasar á votación da proposta. Penso que hai unanimidade, non? Unanimidade. Octavo punto. Moción do señor deputado non adscrito en relación coa solicitude de dotacións de medios e recursos, inclusión en comisións e xunta de voceiros, así como de levantamento do reparo de intervención no acordo relacionado no punto 14 da sesión de 27 de setembro de 2016. 6 minutos. Gracias, señor presidente. Desde o cansancio que levo con este tema, estamos falando casi de 14 meses, rebatindo evitando que isto se leve a cabo. O último viuse o 27 de setembro do ano pasado.
Desde logo, eu creo que dixe no principio desos 14 meses que iba a ser beligerante, iba a ser reiterativo, para que os diputados non adscritos, neste caso que me pasou a min, porque se eu estuvera aí, probablemente o diputado non adscrito que estuvera aquí, ou os 10 diputados non adscritos que estuveran aquí, non terían esos problemas. Pero, bueno, a realidade é a que hai, e se fun beligerante durante anos para que os grupos todos que están aquí tuveran medios e recursos, obviamente o diputado non adscrito tamén os quere. Levo 14 meses sin esos recursos. No pleno de setembro eu creí, e eu creo que o creemos todos, que ese reparo que se fixo, un reparo desde o meu punto de vista espúreo sobre a moción e a proposta deste diputado, pois quedaba levantado, porque non en vano, no medio da intervención, o portavoz do Partido Socialista do Grupo de Goberno dixo que existía un reparo que, en todo caso, tería que levantar o mesmo órgano que adopta o acordo, que sería o Pleno. Isto foi posterior á pregunta. Pero no Pleno de setembro dixo, non só estamos votando concederlle estas prestacións que solicita, senón que estaremos levantando un reparo de intervención. Intervención clara e rotunda que se recolle na acta e que por parte de algún funcionario se dixo que non figuraba na acta. Deixouno claro, está aí, poden haber calquera, eu creo que será unha transcripción clara do que se falou aquí. Pero é que máis, se non fora así, eu pídolle, señor secretario, señora interventora, que cando haxa un reparo deste portavoz ou doutro grupo, o funcionario correspondente na votación recorde que hai un reparo que hai que votalo. Eu sei que están para asesorar o goberno, pero tamén creo que están para asesorar os grupos que hai aquí. E cando hai un reparo, a persoa que fixo ese reparo, o funcionario que se fixo ese reparo, ou os que o representan, deben de avisar antes da votación, vamos a ver se se levanta ese reparo ou non. E pido que se faga xa do oficio. Se vou haber algún reparo, porque despois de moitos anos e moito mirar, é o primeiro reparo que se fai desde que estou aquí. E levo uns cuantos anos. Pero, bueno, algunha vez tamén tiña que ser o primeiro. E a verdade que era un tema complicado que non só afecta a esta institución, que afecta a moitas institucións e que non en vano está no Tribunal Constitucional o tema dos diputados non adscritos. Pero ese é outro debate. Pero como ahora existe un informe donde, en principio, os puntos todos quedaban aprobados en setembro, menos o que afectaba o reparo, entendo así, se non é así o secretario que me corrixa, e hai unha dúda de que a cuantía concreta de dedicación exclusiva, pois eu vou a dicir, eu nunca pensei en dedicación exclusiva especial, eu estaba pensando nas dedicacións exclusivas que teñen os grupos e que son similares aos diputados delegados, me parece sempre. Nunca pensei ni na do presidente, ni na do vicepresidente, ou noutras extraordinarias que podan existir. Eu creo que para que conste, esa cuantía está determinada e acordada polo Pleno, pois esa dedicación, cando a solicite, que unha coletilla que está aí, o diputado non adscrito, pois se lle poda conceder e poda dar nesa cuantía. Por lo demais, vou deixar que siga o río. Espero que non haxa máis zancadillas ni máis problemas, que se levante o reparo, porque eu creo que ben para todos, porque senón sí que tamén anuncio que habrá que utilizar outras vías. Que as hai. Levará tamén máis tempo, botaremos outros 14 meses, pero pódese facer e aclarar. Co cual, existen informes e existe legislación que contradicen todo o que se dixo aquí, por iso, repito, non comparto ese reparo, creía que estaba levantado no mes de setembro que a votación, en diciembre na pregunta volves a decir que non, e agora, obviamente, a instancias tamén do propio portavoz do Grupo Socialista e do presidente que dixo que había que levantar o reparo, pois presento esta iniciativa para que xa dunha vez acabemos con esta música, faremos con estas milongas, cada un podramos traballar todos nas mesmas condicións nesta institución. Nada máis e moitas gracias. 6 minutos o vocero de Benegar. Ben, eu non creo que faga falta os 6 minutos porque é un tema que xa está debatido. Nós, dende o Bregar, seguimos creendo que unha parte do que se solicita concretamente o referente á dedicación exclusiva contradice totalmente a lei. Estamos completamente de acordo co reparo que se puxo desde intervención e pensamos que para nada se debe levantar o reparo, xa que é un tema perfectamente claro. E máis, de levantar o reparo e de votar a favor, aínda
así de algo que contradice totalmente un artigo do propio ROF, eu creo que a propia Fiscalía deberá actuar de oficio. Eso non fai, deberá ser instada polo propio Goberno. Eso o Goberno tampouco fai, bueno, pois en todo caso, dentro do BNG estudiaremos o tema e veremos que facemos ao respecto, pero en todo caso sería unha tomadura de pelo. Máxime, cando hai 14 meses e medio, se defendeu neste pleno unha cuestión de total e absoluta proporcionalidade a hora de dotar de recursos aos grupos políticos. Defendeuse por parte do mesmo diputado non escrito e defendeuse por parte do Partido Popular. Conforme a esa proporcionalidade, neste caso, o grupo do BNG, con 26.000 votos e 2 diputados, correspondíalle media dedicación exclusiva e unha persoa de apoio, un auxiliar administrativo de apoio. Con esa proporcionalidade que aquí foi esgrimida como unha bandeira. Nós non estábamos de acordo porque considerábamos que todos os grupos políticos deberan ter, cando menos, unha liberación. Non se considerou así, aprobouse o 4 de novembro e para nós eso é o que está aprobado para esta legislatura e non pensamos apoiar ningún tipo de modificación, porque agora, por intereses particulares, meramente monetarios, ou por intereses políticos, para manter unha maioría ficticia que non tuveron nas urnas, se quere modificar porque interesa cambiar o criterio. Foi o criterio que se aprobou o 4 de novembro co voto en contra do BNG, pero é o que está aprobado e o que nós vamos defender. Pero é que máis? Nunha negociación de orzamentos ou nun proxecto de orzamentos, nós, cando menos en principio, vamos a defender que nos orzamentos se contemple estrictamente o que se aprobou no pleno da organización. E calquera alteración a esas cantidades económicas vai ser moi complicado que teña ese proxecto o apoio do Bloque Nacionalista Galego. Porque, insisto, é unha cuestión de seriedade. É un mínimo, carai, é que os ciudadanos non merecen isto. É dicir, o que se pensa e se dice e se mantén o 4 de novembro non se pode cambiar o día 20, simplemente porque interesa personal ou políticamente. É unha barbaridade e non ten sentido. É moito máis cando menos, algunha das partes do que se propón contradice dunha forma fragante a lei. Estáse utilizando, votando algo que é completamente ilegal, que eu creo que incluso podría bordear, é unha opinión máis que, lóxicamente, deso hai moita máis xente que sabe moito máis que a min, é unha forma de utilizar os cartos de todos para cuestións, para intereses persoales e políticos, nada máis. Reiteramos que votaremos en contra e insisto que haberá que facer, bueno, pois veremos o que se fai no caso de que isto se execute. Remato xa, en todo caso, solicitarlle ao propio presidente que, ainda que se aprobe, eu creo que un presidente dunha institución se cree e opina que se está aprobando algo que é ilegal, que non ten por que executalo. Eu, se é posible, solicitarei ao presidente e ao goberno que está neste momento que non o execute. 6 minutos o vocero do PSOE. Moitas gracias, señor presidente, por facer unha aclaración. Cando eu mesmo decía na sesión plenaria de setembro que se estaba levantando un reparo, non fora admitida a emenda do Grupo Provincial Popular que engadía ese acordo, esa disposición que decía, en todo caso, con estrito cumprimento da legalidade, debendo adaptarse o procedimento ao que estipule a lei, que é precisamente o reparo suspensivo que fai a intervención desta Deputación. Como ese reparo, despois da inclusión, se mantén, e hoxe o que propón o deputado non adscrito ao pleno é levantar ese reparo para poder pôr en marcha ou desfrutar cando solicite esa dedicación exclusiva e manténdose, existindo aínda ese reparo referente á legalidade, que en resumo ven a decir que non ten dereito a percibir esa dedicación exclusiva, o Grupo Provincial Socialista votará en contra do levantamento dun reparo. 6 minutos, Partido Popular. Se me permiten, na intervención desta moción, que o voto do grupo que represento xa é coñecido porque é un asunto recurrente e continuamos co mesmo sentido do voto, quería facer dúas matizacións. Unha matización do que é a parte xurídica e outra matización do que é a parte ética ou desas leccións de moralidade que algúns están agora empeñados en dar. E non me refería ao señor Lino. En primer lugar, no que se refire á parte xurídica, sí que me interesa deixar con gran claridade
E para iso vou a ler un informe da Avogacía Xeral do Estado sobre esta cuestión. Supoño que informe que todo o mundo ten acceso porque foi a propia corporación a que instou a Avogacía do Estado a que fixera o control dese acordo plenario adoptado no seu momento en setembro. Resume, analizando a situación e enumerando multitude de sentencias, concluindo o seguinte: por tanto, e resumiendo lo indicado hasta agora, la limitación contenida en el último párrafo del artículo 73.3 de la Ley de Bases de Régimen Local impide que los miembros no adscritos puedan percibir derechos económicos del grupo político de la corporación en cuantía superior a la que inicialmente les habría correspondido de permanecer en el grupo original, pero no impide la posibilidad de tener cargos corporativos, de disponer de medios materiales o personales de la corporación o de percibir retribuciones, indemnizaciones o dedicaciones parciales o exclusivas por el desempeño de tales funciones, al igual que el resto de los miembros de la corporación. En todo caso, y a efectos puramente dialécticos, aunque se admitiera la postura minoritaria sostenida por el Tribunal Superior de Justicia de Valencia, citar a sentencia, no hay un término de comparación previo, salvo pura especulación. Y es otra de las dificultades interpretativas del precepto, se encuentra en el marco de la comparación de los derechos previos de las dotaciones económicas, esto es, cuando se puede considerar que lo percibido es superior a los que le hubiesen correspondido de permanecer en el grupo de procedencia. Para resumir, chego á conclusión que se considera que el acuerdo remitido respeta la normativa básica estatal. Isto creo que é importante deixalo suficientemente claro porque, aínda que en dereito, pois todo é interpretable, estamos falando, ademais, de figuras xurídicas novedosas e están aparecendo as primeiras sentencias firmes, tanto no Supremo como algunhas das que se cita aquí, e vai clarificando un pouco cales son os dereitos económicos dos deputados non adscritos, que non o dice o Grupo Popular, dicio un informe independente. Dito isto, e defendendo a legalidade do acordo que, en todo caso, o informe reproduzco literalmente, a miña opinión é unha humilde opinión xurídica, pero coincido plenamente nesta interpretación, ven outra parte que é a parte ética desta situación. Moral ou de sentido común, si me queren xa aceptar o término. Hai escasos meses nesta mesma institución, os que están aquí, a maioría, de feito eran 13, asinaban unha moción de censura censurando o goberno que o presidía. Iso foi o capítulo final dunha telenovela de acordos e desencontros, de promesas, de cargos, e hai horas antes o debate da moción de censura neste salón de plenos, o señor que hoxe é deputado non adscrito, por aquel entonces era deputado do Partido Socialista, iba a selo casi todo. Membro da Xunta de Goberno, vicepresidente, tiña todos os requisitos en formación, en actitud, en confianza, en lealtad, que lle valía o Bloque Nacionalista Galego e o Partido Socialista para selo todo. Agora pretenden darlle leccións de moralidade a este grupo que o único que lle está recoñecendo é un dereito como calquer grupo da oposición e cunha puntualización tamén. Cando o Bloque Nacionalista Galego levaba media dedicación no grupo, tiña unha dedicación exclusiva no goberno. Por que ignora vostede ese dato? O criterio de proporcionalidade non é máis aplicable aquí que era daquela. Eran dous, tiña unha e media. Agora hai un e pide unha. É matemáticas. Proporcional, unha e media é máis que un. Eu creo que sí. A partir de aí, mire, eu creo que ese debate, pola imaxe da institución, deberían chegar a un acordo. Non é este grupo que ten capacidade para facelo, porque xa non entro a recordar as manifestacións do presidente cada vez que chegamos a falar de orzamentos, que si se está falando, que si, xa sin entrar a reproducir conversacións de dirixentes do Partido Socialista en outros foros, en donde pouco máis ou menos que en calquer momento o propio deputado non adscrito se incorpora no goberno á área de vicepresidencia, precisamente é a que apuntan algúns dos dirixentes socialistas. Mire, paren este circo.
Paren este circo, intégrenno no goberno ou denlle os dereitos económicos que a lei lle dá, porque independentemente dos problemas que pasaron, que creo que non debería de deixar afectando esta institución, é un deputado, como deputado do Bloque Nacionalista Galego ou do Partido Popular. E, por conseguinte, ten unhos dereitos, como temos os que estamos na oposición, e temos que facer un esforzo en que esta institución, esa circunstancia tan negativa que nun partido pode ocurrirlle a calquera en calquer momento, e dificultades de entendemento hai hasta nas propias familias, pero, por favor, séntense, cheguen a un acordo e, por vez primeira, superemos un debate que nos está afectando moitísimo nunha institución que xa de por sí dá unha imaxe de xestión penosa. E iso digo yo desde a humildade. E xa non yo digo como deputada, nin como alcaldesa, nin como presidenta dun partido. Digo yo como veciña desta provincia. 3 minutos, diputado no escrito. Está todo debatido, pero non quixera pasar sin replicar o bloque. A verdade é que non esperaba calquera cousa menos que se nos salira o señor Ferreiro como monxa de clausura. Aquí o que hai xa non se toca, é invariable, etc. Eu creo que o pleno non é soberano e o artículo 12 do reglamento, que era o máximo que había aquí, sempre nos remitíamos ao reglamento, permite esa posibilidad. Outra cousa que ustedes non estén de acordo. Ora, a mí tamén me molesta, vou dicir, que a parte de monxa de clausura sea un chantajista, no sentido de esconderse detrás do presidente da Fiscalía, ademais, teña usted valor e vaya usted e denuncie usted e pague usted, porque ustedes están recibindo 7.000 euros ao mes. Eu a día de hoxe, despois de 14 meses, ni un euro, señor Ferreiro. E usted era o primeiro que tiña que defender que eu tuvera dereitos, e non o fai. Entonces, teña este valor, deixe de chantajear ao presidente, que o presidente, se o pleno aproba, ten que leválos, e debe de facelos, porque senón vai ir el. Eu sí que o vou levar, non me vou esconder ni detrás do presidente, ni detrás da Fiscalía. Vou eu, co meu carné de identidade, xa o fixen máis veces. E polo resto, dono por zanjao. Queda claro que se incluya o tipo de dedicación e que vote o pleno. Nada máis e moitas gracias. 3 minutos, o votero de Benega. Ata agora nunca o fixen e non vamos facer o que nos diga o señor Martínez. E vamos facer o que consideramos oportuno que nos diga ele. Mire, señora Cándida, eu non sei que proporcionalidade dice vostede, pero usted dixo literalmente defenderon que o BNG, como tiña 2 diputados, lle correspondía media dedicación exclusiva, e que iban a aplicar o criterio de proporcionalidade, e que por esa proporción, se non lembro mal, ao Partido Popular tocabanlle 3 e ao Partido Socialista outros 3. E así figura na acta. O goberno é outra cousa, porque según eso, o Partido Socialista debe ter neste momento 10 liberacións e media ou algo así. Non ando moi lonxe desa cantidad, un arriba, un abaixo. Cal é a proporción, entonces, se contamos os diputados do goberno? O señor Veiga, naquel momento, tiña unha dedicación exclusiva, única exclusivamente porque era o vicepresidente. Deixou de ser vicepresidente e perdeu a dedicación exclusiva. E vostede dixo aquí, neste pleno, que o BNG, como tiña 2 diputados, correspondíalle media dedicación exclusiva. O PP 3 e o PSOE 3. Dixo aquí e así consta na acta. Así que non traxiverse nin mezclas cousas porque non é así. Diga que agora lle interesa outra cousa, punto. Eu non dou leccións de moralidade a ninguén. Dios me libre. Eu só digo que o fan por intereses políticos. É clarísimo. Defenderon o día 4 de novembro que o BNG 26.000 votos, 2 diputados, unha dedicación exclusiva. Defenderon-no. É lícito que o fagan. Por motivos políticos defenden naquel momento. E agora interesa e outra cousa políticamente e defenden que un señor que abandonou o seu grupo, polo que fora, é igual. E ese señor, como podía ser outro calquera, que tuvo os votos que tuvo no seu concello, pois que ten que ter unha dedicación exclusiva. O sea, o doble que ten o BNG con 2 diputados e 26.000 votos. Perfecto, deféndano, é defendible, vale, políticamente, aquí deféndese todo, pero non traxiversa as proporcións. Esa é a realidade. E logo, nós naquele momento asumimos o que se acordou. E fixemos o traballo que tiñamos que facer a pesar de non ter as dedicacións exclusivas. Non necesitamos que nos metan moneda pola espalda para traballar políticamente, porque vimos aquí a traballar por convicción, non por cartos. Non necesitamos que nos paguen para facer o traballo, porque o facemos por ideas, non por cartos. Se se pode dedicarlle máis tempo, perfecto, faise máis traballo. Se non se ten dedicación exclusiva, pode dedicarse menos tempo e faise menos traballo, non pasa nada. Adaptámonos ao que vostedes aprobaron. Non digan que 20 días despois cambiou completamente. A cuestión é que non é por motivos políticos, porque non é así. É única e exclusivamente por motivos políticos, nada máis que eso. E non lle den voltas.
Vale? En todo caso, pois, insisto, se se aproba, pois nós valoraremos o que faremos, punto, nada máis. Non sei o que faremos, nin teño nin idea. Nin temos, creo que nin o señor Veiga nin eu, a capacidade, nin podemos decidir o que se vai facer. A propia organización, como noutros casos, decidirá o que haxa que facer. Por certo, e esquecía, aquí estamos referindo á dedicación exclusiva dun diputado, con respecto ao que lle corresponda por grupo, o acceso á información, a todo aquilo que se poda facilitar para o traballo, non só o defendemos para o diputado son escritos, senón que para calquera outro diputado. E parecenos ben. E nunca votaremos en contra de que poida falar nun pleno, como a outro calquera, etc. Solo faltaría. Solo faltaría. Nós estamos referindo concretamente ao que é o tema do persoal eventual e da dedicación exclusiva, que é que ustedes mesmos limitaron no pleno da organización. E que é o que ustedes decidiron, e o que ustedes votaron e o que ustedes aprobaron. 10 minutos, o voceiro do PSOE. Moitas gracias, señor presidente. Eu creo que acaba de pasar algo grave e que non sei se ten precedentes en esta institución. Señora Candia, é que necesito aclaralo para sabelo de onde obtivo vostede o informe da Avogacía do Estado. Facilitoume o deputado non adscrito. Escrito de onde obtivo vostede o informe da Avogacía do Estado. Previa petición, primeiro voulle contestar por educación, porque a min usted, como comprenderá, que me pregunten onde saquei ou non, preocúpame pouco. Pero eu pedín a súa delegación, fai tempo, en diciembre por aí, que se existía algún informe sobre este punto, porque se manejaba polos pasillos desta institución que se había pedido un informe respecto á legalidade, ya su delegación de goberno, con registro de salida 0006300S 17001734482 y fecha 24/01/2017, a las 11:44:20, me mandou o oficio con ese informe. Que me afectaba a mí personalmente, ademais. Eu, obviamente, facilitei-o porque ela dudaba da legalidade. Eu nunca dudei da legalidade. Entón, como nunca dudei da legalidade e non creía e non comprendía eso, pois foi a súa delegación. Pero podía ser o xulgado tranquilamente. Por eso non se preocupe. O informe está aquí, e se o quere ver, podo yo enseñar. Pero ojealo mentre non teña de outra maneira. Eu facilito a documentación que eu pido a que me parece. Bueno, está no seu turno. Eu agardo que esa documentación chegue por conducto oficial a esta administración. É dicir, aquí o que se dá é, a señora Candia plantea que esta administración pediu un informe á Avogacía do Estado cando non o pediu. É dicir, remitiuselle a acta, como sempre se remitiu, e despois de que vostede, froito desa rumoroloxía, plantease nos servizos desta Diputación a existencia dese informe, dirixímonos á subdelegación do Goberno para que nos trasladase ese informe se existía para coñecer o seu contido. Non? É dicir, aquí realmente dá a sensación de que houve un movimento por atrás ao marxe da institución provincial. Non sei se é verdade ou non. Dá esa sensación. Dende logo, eu creo que a esta hora, eu polo menos non teño coñecemento de que ese informe teña entrado por conduto oficial en esta administración e en esta institución. É verdade que eu creo que o Pleno lle debe trasladar as felicitacións ao señor subdelegado do Goberno por ter tanta dilixencia nestes asuntos que deben ser o que o teñen ocupado en non atender outros moi importantes da provincia de Lugo como a seguridade cidadá convenientemente, non? É dicir, ese informe, non obstante, eu entendo que non é vinculante. Non podemos lelo co detalle que se necesita. Dame a sensación, sin lelo, insisto, sin lelo na súa totalidade, porque misteriosamente só o coñece unha parte da oposición, precisamente a parte da oposición interesada en levantar o reparo da intervención, pero sin lelo, polo enunciado que fixo do seu contido a señora Candia, creo que se refire
a posibilidade de ter dedicación exclusiva na ostentación de algún cargo público, como pode ser a delegación de competencias, cuestión que non se discutiu a toda hora por parte do Grupo Provincial Socialista. Agradecerlle, señor Martínez, que facendo unha clara mostra da súa educación por todos coñecidos, me teña contestado en vez de ternos trasladado ese informe oficialmente á subdelegación do Goberno, que é o que lle correspondía e a que evidentemente pediremos algunha explicación. 3 minutos o vocero do Partido Popular. Eu, en primer lugar, teño que pedirlle que rectifique e que retire as palabras que dixo en ataque á subdelegación do Goberno, porque cas súas insinuacións o que está atacando é a un corpo que é a Abogacía do Estado. Porque nesta vida, señor Álvaro Santos, a profesionalidade e a lealdade que deben de ter os funcionarios está por non toda unha liorta política. Vostedes teñen unha forma de traballar que ante calquer circunstancia ten que haber alguén do PP que ten culpa dos seus errores ou, neste caso, do seu pouco traballo. Traballou vostede tan pouco neste tema que está dicindo que non se pideu informe e a propio informe di se ha recibido en esta Abogacía de Estado en fecha 20 de outubro del 2016 solicitud de informe de la subdelegación del Gobierno. Asusta que vostedes, vostede que ten original, confírmame se non é así. Ben, a min vamos a ver. O primeiro que non se pode facer é intentar... Bueno, vostede o presidente fala cando quere. Se quere falar, calo eu para que nos entendamos os dous. Quere comentarme algo? Bueno, o que non se pode facer é andar gratuitamente asustando da ilegalidade de acordos cando non teñen realmente estudiado o tema. Punto primeiro. Se vostedes solicitan un informe dun acordo, como mínimo, antes de volver como fixeron no primer turno de palabra, asustando ca Fiscalía, bueno, aí xa non vamos a entrar en detalle, asustando ca ilegalidade, novamente, e advertindo aos compañeiros, poderíamos reproducir a acta de setembro onde se votou nese sentido, como mínimo, terían que interesarse se había un pronunciamento ao respecto. Pero xa lle dixen que se cadra, isto parecíame importante reproducilo toda vez que tiña no meu poder porque clarificaba dúdas da legalidade que me parecía moi importante. Pero no fondo hasta non era o máis importante, porque en setembro non tiñamos este informe, este grupo votou o mesmo, porque interpretábamos que non estábamos atentando a lei. Solo lle fixemos a mención para que respetase o procedemento no que a consignación orzamentaria se refería. Pero a partir de aí, o debate vai moito máis alá. Podemos estar traendo cada día a pleno esta iniciativa, se falta unha coma ou se falta unha i. Se detrás de todo isto hai un problema político, porque vostede, señor presidente, incluso dixo públicamente que cando o problema xudicial que tiña o deputado non adscrito se archivase, vostede lle deixaría a presidencia. Así que, se vostede o consideraba capacitado para asumir esa responsabilidade, non lle vai a resultar capacitado para comprar unha dedicación como calquer deputado dentro dos seus dereitos económicos. Isto é un problema político, non é un problema xurídico. Que a vostede lle saleu mal asustar co problema xurídico e agora teñen que botarlle a culpa a ou B ou C. Os responsables, os que traballan pouco. Segundo, incumplimento por a súa parte, non asustar a xente e non faltar a verdade, nin atacar con unhas afirmacións como as que estaban facendo vostedes sobre unha temeraria ilegalidade cando, como mínimo, era un asunto discutible. Como mínimo. Xa eu dixen unha opinión que defende a legalidade. Pero, en todo caso, como mínimo era discutible. Non era unha aberrante ilegalidade. E a partir de agora, que é o que realmente debería de preocuparnos, é traballar pola provincia. Séntense, váyanse un fin de semana, cheguen a un acordo e, a partir de aí, a Deputación aplaudiralles. Que se o informe o firma A ou firma B, en dereito, para iso, precisamente, hai os tribunais, non? Para acabar con interpretacións. E o dereito interpretable son palabras. Pero o fondo deste problema, que ven durante un ano e pico
constantemente traéndose a pleno é outro. É que vostede, como presidente desta institución, en vez de montar broncas nos campos de fútbol, ten que asumir a responsabilidade e corrixir... A que ven isto, señora Candia? Non sei, será unha pregunta que faremos despois. Sabe se montei bronca se non? Pois parece ser que sí. Eu? Vostede, sí. Hostia. Pero que tampouco Vamos é a ver, importante. non me falta respeto, por Dios, home, non me falta respeto. Mire, pasou o tempo e acabamos. A ver, é que me parece que... En todo caso... É irrespetuoso. Home, vamos a ver. Eso precisamente é o que lle achacaron a vostede no campo. Como? Eso precisamente. ¿Sacaronme qué? Eso, ser irrespetuoso. Usted é un irrespetuoso. No, digo vostede no campo. Eu faltei unha vez ao respeto a usted. A min non. Non yo consentiría tampouco, E sabe se eu faltei ali no campo de fútbol? Hai probas De que? Probas de que? Pero usted está jamada, Eso sí que é unha falta de respeto. Está mal, de verdad sí está mal. falta de respeto. A que ven este tema? Eso é unha falta de respeto. De verdad, a usted parece normal mezclar o que estamos co fútbol. Que non sabe o que pasou, claro, obviamente non se entera de nada. Deixame acabar. Toca do oído. Mire. E toca mal. Ten que Deixame estudiar acabar. solfeo. Ten que ir ao fútbol. A ver, Ten que ir ao fútbol. a xulgar pola súa reacción de non ser verdade. Non ten a palabra, vale? Non me deixa acabar, non? Acabou o tempo e non lle deixo falar. É que me parece que non falta de respeto total. Home, hasta agora... E non lle permito máis. Non lle volvo a avisar. A seguinte vai por fora. A min gustaríame que constaran Non ten a palabra. o xesto do presidente. Non ten a palabra. Pode expulsarme se quere. Podo expulsala. Sí. Pois se sigue, ao mellor expulso. Tamén lle digo claro. Hombre, cachondeo non, Un minuto. Moi brevemente, señor presidente, porque a verdad xa o dixen ao principio isto da cansancio. A mí o que me extraña é que algún diputado demócrata veña negando os dereitos que eles disfrutan e os medios e os recursos aos outros. Pero, bueno, levo 14 meses e se teño que seguir o que falta de legislatura sin esos medios, vou aguantar aquí, xa o dixen antes. Eso o primeiro. Ustedes algo oíron cando pediron. Cando pediron ese informe, se o teñen pedido, como dice a súa delegación, que eu non o sei, bueno, o sei no que mandaron un escrito estes días, pois algo tamén oirían. Eu o que fixen aquí foi traer, despois do debate do pleno de setembro e despois da pregunta que fixen en diciembro, o sea, 2, 3 meses, o presidente na página 134 da acta dice: terá que presentar un escrito para que se levante o reparo no pleno. É un tema de competencia no pleno quen ten que levantar este reparo, non o presidente. E eu foi o que fixe. E non trataba de facer máis nada, senón que dunha vez por todas esa moción que desde o meu punto de vista se aprobou legalmente, pois se pudera levantar o reparo e continuar. E por respeto dos cartos, aquí faltamos todos. Mire, usted sabe o que cobra usted e o que cobro eu. E eu, como son un privilegiado neste país, e voulle dicir por qué, señor Ferreiro, mire, porque eu non necesito primeiro da Diputación para vivir, como usted. Pero é que eu estou cobrando do meu traballo como maestro. Pero é que podría cobrar a exclusiva no Concello, e non a cobro. Podía hasta estar jubilado, e podo hasta cobrar a da Diputación. E iso en este país hai moi pouquiños que o poden facer. E si cuadra o que lle molesta. Eso si cuadra o que lle molesta. Nada máis e moitas gracias. Ben, debatido a moción e pasamos á votación, que eu creo que se basa en levantar o reparo, non? Votos a favor de levantar o reparo. Levantar o reparo, votar os puntos todos do orden do día, inde que algúns, o propio informe dice que xa están aprobados, pero, bueno, non por reiterativo se poden aprobar, e añadir o tipo de exclusiva que figura ao tema da moción. Para que quede claro, e en principio non haxa máis problemas. E se os hai, que sean de outro tipo. Gracias. Votos a favor de levantar o reparo. Abstencións. Votos en contra. Queda aprobado e levantado o reparo. Noveno punto. Moción do señor deputado non adscrito en relación coa rebaixa do IBE da enerxía eléctrica. Seis minutos o diputado non adscrito. Gracias, señor presidente. Eu creo que non fai falta. Vamos a ver que si falamos de un tema que realmente é importante para a xente e que pode beneficiar no futuro. Cando eu decidín presentar esta moción, a verdad, ao estudiala, pois dixen que como diputado non adscrito, pois non sabía se podía ter utilidade ou non, porque o caso que se pode facer é pouco.
Pensaba incluso presentala no Parlamento galego e incluso no español. A verdade é que esta idea parece que está recollida xa por algúns, non sei se no español, pero no galego tamén se vai a discutir, o cual é unha satisfacción para mí e aparte vin que era unha idea luminosa a proposta desta moción. O que busco rapidamente, sencillamente, que desde que estamos debatindo e discutindo sobre estes temas, incluso outro día no Parlamento español compareceu o ministro señor Nadal para falar do tema, unha vez máis, pois hai que estudiar medidas, hai que mirar. Ali decía o señor Nadal que era a tormenta perfecta, e é certo. Escribiu a tormenta como un cúmulo de circunstancias que han provocado la escalada del precio mayorista de la electricidad, la ola de frío, el aumento de la demanda, encarecimiento de los hidrocarburos, dificultades de acceso al gas, por problemas concretos en Argelia y la falta de conexión con los gasoductos ruso y noruego, la falta de agua, viento y sol, y para rematar, la venta solidaria a Francia. Entonces, esos problemas ocurren e pasan de vez en cando. Xa ocorreron outros anos, desde 2008 cambiou a tarifa e veuse discutindo cuáles eran as medidas para facelas, pero a realidade é que cando hai algún tipo de problema, a factura da luz dispárase. Eu creo que se o Goberno ten voluntad, pode estudiar e facer, a parte, en este momento xa non creo que haxa problema, porque finalmente llueve, e eu creo que isto da tarifa va a bajar, pois lo que interesa aquí é que unha medida rápida e eficaz, como é baixar o 17% do IVA, se pode aplicar directamente ás familias e aos consumidoras que teñen e que participan e que necesitan esa luz, porque todos discutimos, e aquí discutimos unha moción do bloque en setembro, me parece, donde se falaba do bono social. Se todos estamos de acordo que é un servicio esencial e que é un servicio social, obviamente non debería haber problema para que isto se elevara, como se pide aquí, ao Goberno Central e que a propia Xunta de Galicia o pedira. É a parte máis rápida e eficaz para, polo menos, baixar ese 17%, que será pouco, será moito, pero depende dos hogares ao que se afecte, pero que é importante para moita xente, porque moita xente, teño aquí unha factura do mes pasado, de 130 e pico de euros dunha persona que resulta que está cobrando 600. E a maiores, pois, ten que comer, ten que facer unha serie de actuacións personales e de gastos que non lle compensa e que lle fai pasar moitas veces pois non poder discutir. Según hai ese IVA de primeira necesidade, que é o 4%, que incluye outros produtos, pois, lógicamente, eu creo que a luz neste momento debería disfrutar dese IVA. Espero que isto teña repercusión, que se debate e se discute, e que outros grupos, noutros parlamentos, repito, no galego parece ser que se vai a discutir, pois podan apoiar esta iniciativa e non me alargo nada máis. Moi ben, por parte do Grupo Provincial Popular. Sí, bons días a todos. Bueno, efectivamente, eu creo que o pago da electricidade, o custo da luz nos fogares é unha das cuestións máis importantes que neste momento se están a debatir en todas partes, porque é certo que en moitos casos, para moitas familias, presenta un auténtico problema. Por iso, en esa sensibilidade con esa proposta, poderíamos aceptar esta moción sempre cando se engada a nosa de dirixirse ao Goberno Central para que estude as posibles medidas encamiñadas para a reducción dos tipos impositivos e do custo xeral de luz. Por que dicimos isto? Decimos isto porque a solución que se presenta é a solución fácil, é a solución simple, que é a baixada do IVA. Claro, probablemente no caso que se acaba de decir, pois efectivamente será unha necesidade desa familia e como esa habrá outras, pero en todo caso unha baixada do IVA, sen máis, do 21 ao 4%, o que conleva unha baixada da factura final que se paga con independencia da propia posibilidades que teña esa familia. É dicir, se se aproba baixar o IVA, tanto vai a baixar a factura para esa familia tan necesidada da que probablemente se falaba, como a familia do señor Ortega ou calquera outra persoa dun tremendo poder adquisitivo. Por lo tanto, creemos que esta medida, sin estudiar outras, non é xusta.
E non é xusta porque o precio da luz fíxase ao final con tres parámetros. Por un lado, o precio mayorista, é dicir, o xogo da oferta e da demanda do custo da luz, que sabemos que todos os anos polo mes de xaneiro se incrementa. De feito, os picos que se están tendo agora non son os máis grandes da historia, como se está dindo. No ano 2006, en xaneiro, está oficialmente fixado como o pico máis alto que se pagou a luz. Por un lado está ese precio, que lóxicamente aí sí se poden facer cousas. Eu creo que é na que está insistindo a Xunta de Galicia e o propio Estado, que ha de buscar formas de mellorar a eficiencia do custe da luz. Porque senón, ao final, o que trasladamos é sempre na baixada dos impostos unhas medidas que non son xustas, porque non son progresivas, nen son axustadas ás propias posibilidades de cada persoa ao momento de pagala, e o que facemos ao final é xerar ese famoso déficit tarifario e eses custes que ao final recaen no Estado e que, lóxicamente, crean novos problemas para o Estado de Benestar e que non nos parece a fórmula ideal. Por iso, máis que a baixada do IVA, e máis tendo en conta que existe outro imposto que tamén hai que ter en conta no custo da luz, que é o imposto sobre a electricidade, non parece a fórmula, parece a máis fácil, sen dúbida, pero non parece nin a máis xusta nin a máis razoable, senón que se debe facer un fincapé en mellorar o precio a través do abaratamento dos custes de produción, da aposta polas enerxías renovables e demais. En segunda parte, hai que tamén ter en conta o que é o custo da luz en outros lugares, porque ao final atopámonos con un problema que afecta a toda a Unión Europea, e só con facer un pequeno repaso dos IBES que aplican todos os membros da Unión Europea, vemos que España non é nin de largo máis alto. Estamos no 21%, cando a media está mesmo por riba dela. Sin embargo, ademais, hai un seguinte efecto que debemos ter en conta. Resumindo, a proposta que se fai é a proposta típica do goberno Zapatero, a proposta típica do café para todos, é dicir, unha proposta de baixo IBE para todos e dame igual quen teña que pagar a luz. Sin embargo, eu creo que acertadamente, ou nós creemos que acertadamente, o goberno da Xunta de Galicia, de forma moi clara e moi exponencial, está apostando por a política social, é dicir, tomar medidas para que o custo da luz, que sí que é un servicio esencial e un ben social, non afecte de forma dura a xente que máis o necesita. Por iso se leva financiando, se leva posto en valor o tique eléctrico, que fixo que máis de 6.000 familias en toda Galicia, prácticamente o 100% dos que solicitaron que non chegan a unha renta mínima, podan acceder a ese tique eléctrico, e tamén outras medidas como os recentes acordos para o non corte da luz en situación de máxima vulnerabilidade. Por iso creemos que todas as medidas que se tomen deben ter en conta a capacidade, deben ter en conta en primeiro lugar o custe de produción, deben ter en conta os cambios legislativos armonizados que pasan no resto da Unión Europea para que exista unha política coordinada neste sentido, con apostas polas enerxías renovables e por formas de produción eléctrica máis baratas. E, por último, debe ter necesariamente en conta as posibilidades de pago realmente finais da cadena, é dicir, seguir potenciando as medidas sociais para que realmente non teñan que pagar a luz os que non a poden pagar. Eso nos parece que é unha política social e unha política xusta, e non o café para todos, de reducir os impostos para todos, pasar o déficit ao Estado, que todos paguemos menos, incluso os que poden pagar máis, e que ao final se xenere a situación de déficit tarifario histórica de España, que no ano 14 prácticamente estaba medio resolta con este cambio formativo no pago da luz, e que non volvendo a tela en conta volveríamos a unha situación xa pasada que lóxicamente non é a deseable nin nos parece a máis xusta. 3 minutos o voceiro do Benega. Sí, nos anunciamos xa o voto favorable a esta proposta que fai o deputado non escrito. Curiosamente, proposta semellante a esta tamén ven de presentar o Bloque Nacionalista Galego no Parlamento, non?
E, desde logo, quería incidir en dúas outras cousas, que non é unha cuestión menor, nin é unha cuestión técnica o tema do recibo de luz. O recibo da luz, a suba do recibo da luz, é unha cuestión política, non? Para o Bloque Nacionalista Galego iso tuvémolo claro, non? Dícese aquí na proposta esta cal sería a mellor tarifa, non? Se fai esa mesma pregunta na parte expositiva. A mellor tarifa é unha tarifa eléctrica galega propia. Houbo máis de 18.000 sinaturas que levaron esa iniciativa legislativa popular ao Parlamento de Galiza, tuvo o asentimento de todos os grupos, pero o Goberno da Xunta nada fixo ata o momento e xa vai máis dun ano, casi 2 anos, esperando en levar adiante esa iniciativa. E despois dicir tamén que, bueno, a respecto do que decía o señor García, imaginaba que iba a sair por aí, imaginaba tamén que falaría da falta de vento ou que non chove, como dixo o presidente do Goberno do Estado, pero non. Pero o Partido Popular volve a falar do TIC eléctrico e volve a falar da caridade, confundir, como confunden sempre, o benestar social coa caridade. Este país é sedentario de enerxía, neso coincidimos todos, e nesto vou resumir prácticamente o que era a iniciativa legislativa popular. Este país durante anos, durante décadas, sofriu o expolio dos recursos, sabémolo ben nesta provincia, non? Sabemos como foron inundados moitos povos, xente que tuvo que marchar dos seus sitios, e Galiza nada tuvo a cambio nunca, non? Decir tamén que dese recibo do que estaba falando neste caso o señor García, que se fala nesta parte expositiva da moción do diputado non adscrito, o 60% que se paga no recibo é para impostos, só alrededor dun 35-40% é para o coste de enerxía. Sí, son datos. Estes días pois estamos vendo infinidade de datos, non? Infinidade de datos e infinidade de palabras que eu creo que os cidadáns do común non entenden, como o déficit tarifario, que son os peaxes regulados, a subasta eléctrica, que se o mercado mayorista, iso é o que estamos oindo todos os días nos debates, e incluso o que están dicindo pois moitos representantes do goberno. Os cidadáns o único que saben é que cada vez tenen que pagar máis caro o recibo. E, efectivamente, coincidimos coa exposición de motivos desta moción, que o servizo eléctrico é un servicio social básico e necesario. E, desde logo, que tamén, por parte do Partido Popular, vender como unha limosna que non se lle vai a cortar a luz a aqueles que non tenen medios, home, xa sería o último que se fixera eso, non? Eso xa ni non debe lamentar o Partido Popular. O certo é, o resumen de todo isto, é que uns poucos operadores controlan o mercado como lles dá a gana. Durante os últimos anos, durante as últimas décadas, fíxose unha política totalmente errática, e eu diría que tamén interesada por parte dos sucesivos gobernos do Estado a favor das eléctricas. Senón, como nos explicamos o das portas xiratorias nas eléctricas? Ten moito que ver con isto. Por tanto, isto é unha cuestión política. Xa sei que o da rebaixa do tipo de IBI non é a solución definitiva, pero desde logo que vai axudar, e nós vamos a apoiar esta proposta. 6 minutos o diputado. Gracias, señor presidente. Perdón. 6 minutos o Grupo Socialista. Bueno, de maneira moi breve anunciar o voto favorable do Partido Socialista. Consideramos que é unha iniciativa que incluso o propio Partido Socialista xa reproduciu nalgúns puntos tanto da comunidade autónoma como nalgúns concellos. Dicir que eu creo que o señor García se equivoca cando di fai referencia ao IVA da electricidade en España, porque está 3 puntos por riba, segundo a Axencia Internacional da Enerxía da media europea, co cal non sei que referencias utilizou, entendo que as que mellor lle conveñan, non? Pero dito isto, é certo que en relación á moción, tanto a exposición de motivos plantexada por o deputado non adscrito, como incluso nos puntos de acordo somos coincidentes, e incluso se podría plantexar estender este servicio básico e mínimo a outros servicios, como pode ser o gas, que así o plantexou o Partido Socialista noutros sitios. A situación que están a vivir miles de persoas ante esta tráxica situación
e da incapacidade manifesta de poder facer fronte á factura eléctrica, pon de manifesto e cobra máis se cabe unha maior importancia con todo este tipo de iniciativas que conleven unha mellora da súa situación, non? Eu creo que as medidas que propón o señor García son totalmente insuficientes, as que propón o Partido Popular son insuficientes e creo que hai que dar un paso adiante definitivo a amosar a predisposición clara en dar ese paso adiante se traduce necesariamente en probablemente facer algunha modificación na propia lei da enerxía que de alguna maneira limite a capacidade casi oligopólica destas grandes empresas e multinacionais que ao final o que se dedican é a pensar no seu propio beneficio en contra do beneficio dos cidadáns que é o realmente importante. 3 minutos o diputado non escrito. Gracias, señor presidente. Eu non comparto algunhas das afirmacións do portavoz do Partido Popular, pero, eu tamén creo que foi un grave error o que fixo o Goberno cando sustituiu as chamadas subastas de Sur por o procedimento de fijar precios de acordo co mercado diario e que resulta que a última oferta que se casa no mercado é a que fija o precio de cada franja. A mí iso pareceme unha barbaridade ao que está ocasionando tamén esta escalada de precios, pero, non deixa de ser unha opinión personal miña. Mire, o problema está que ese recibo que usted convertiuse nun caixón desastre onde aí se mete todo. Durante a crisis, o que se fixo foi financiar políticas energéticas de todo tipo, incentivar as energías renovables, cogeneración, axudas para reducir o coste eléctrico á gran industria, gasto de abaratar a luz al caro parque generador de Canarias, as axudas ao carbón, o coste financiero da deuda de máis de 21 millóns. Todo iso meteuse nese recibo da luz e así nos vai porque estamos a pagar e seguiremos pagando durante moito tempo. Se eu lle fago desglose polo recibo, desde 2007 a evolución de precio por kilovatio supuxo unha subida do 65%, o término fixo de potencia un 45%, e o término de energía ao redor do 90%. E iso ten que entender que en 10 anos, desde o meu punto de vista, é un disparate. É algo de alarma social debeu de crear o tema, porque o propio ministro Nadal o dixo claramente en algún medio de comunicación, destacaba esa alarma social que había ocorrido. O propio Goberno dixo que non estaba de acordo porque dixo que se iba a poñer maus a obra, señal de que esa obra non iba en condicións e esa intención era para evitar a subida que se daba. Porque son os precios máis elevados desde o ano de diciembre de 2013, según a información que eu teño. Non en vano intervén a Fiscalía do Supremo e a Comisión Nacional de Mercado de Valores. Algo terá e algo funcionará mal cando estes organismos interveñen nun mero recibo da luz. Entonces, eu o que creo é, máis que, por que pido isto? Primeiro, porque é unha medida sencilla que se pode aplicar xa. Si cuadra, tamén é verdad que os hogares tamén teñen a posibilidad de poñer unha tarifa fija mensual e que non lles afectan, pero sabemos que eso a larga vai ser moito máis caro. Eu que creo que ten que desaparecer é a caridade do bono social e de outras cousas. Ir un IVA reducido, porque o IVA do 21% que nos cobran pola luz é o que nos cobran polo tabaco, cosméticos e as joias. Eu creo que a luz non debe de ter ese IVA, que ao final non sea o 4 e sea o 10, pero creo que o IVA é un dos elementos que hai que baixar. Xa non lle estou falando de outro impuesto especial que ten do 5 e pico %, que nos vamos ao 27. O sea, eu creo que é razonable e lóxico. Respecto a que se presente en outros lados, eu encantado e agradecido, non me vou a discutir aquí a paternidade, que isto xa o pensaron moitas persoas antes que eu, pero simplemente que creo que é un aldabonazo para que esas administracións públicas, como dixo o portavoz do Partido Popular, por iso llevou a aceptar a emenda, se poñan a traballar, porque aí no párrafo final, si le da moción, dice: por ello, e independientemente de las propuestas que finalmente se acuerden y de otras medidas que se puedan llevar a cabo, pedimos isto. O sea, que non estamos en contra deso, parecenos moi ben que o estudien e que traten de arreglalo dunha vez por todas, porque esta situación é verdad que tan extrema como esta vai ser difícil, pero as cousas son cíclicas e vanse a repetir máis tarde ou máis cedo. Nada máis e moitas gracias. 3 minutos o voceiro do Partido Popular. Sí, eu insistir en que nos parece que a medida
non é a adecuada, é unha medida que pode estudiarse, de feito debe estudiarse no ámbito dunha armonización impositiva para toda Europa. Estamos ante unha medida que xa plantexaron outras políticas socialistas noutros momentos e que xeraron un déficit público de 30.000 millóns de euros para o Estado español, que ao final pagamos todos. Porque parece aquí que o de non recaudar o Estado, que con eso que se solventan outras ou que se dan solucións a outros problemas e ao final sempre acaban recaendo en toda a xente, porque non hai outra. Por lo tanto, o que se debe facer, o que nós creemos que se debe facer, estamos de acordo, porque sabemos que é un problema para moitas familias e que o custo da enerxía é alto. Non é alto agora, foi non nos últimos anos, e todas as políticas de déficit público non arreglaron nada. O contrario, crearonnos unha situación de absoluta insostibilidade que se deben solucionar de cara ao futuro, máis que por rebaixas do IBI, con melloras na eficiencia eléctrica, con melloras no custo da produción de enerxía e, lóxicamente, con mellores equilibrios entre o custo da oferta e da demanda da produción eléctrica. E, por último, para rematar, si nos sigue parecendo que esta medida non é xusta porque o IBE vaise aplicar tanto a familias dunha gran capacidade económica como a outras que non a teñen. Creemos que sí que debe aplicarse medidas de máis carácter social e por eso defendemos as que está aplicando a Xunta de Galicia, tanto o tique eléctrico como as medidas para evitar os cortes de suministro eléctrico en familias que non o podan pagar. Aí é onde hai que facer especial sensibilidade e non o café para todos que levan a ruína unha vez máis. 3 minutos, Benega. Si, eu brevemente para incidir no que dixen xa na primeira intervención e da reflexión que hai que facer ao respecto. Nosotros pagamos máis do que costa o suministro eléctrico aquí en Galiza. Pagamos moito máis do que costa suministrar a luz. Moito máis. E se nos comparamos con outras comunidades a donde se exporta a nosa enerxía, pois non vexamos que tomadura de pelo, non? Que os que sufrimos aquí os costes da explotación e da xeración da enerxía eléctrica e non temos o gasto do custe de transporte, bueno, pois teñemos pagando o pato igual. E iso, desde logo, que non ten que facer é a Xunta de Galicia, que se ten que posicionar, e a Xunta de Galicia ten en riba da mesa unha iniciativa legislativa popular que foi admitida, pasan olímpicamente dela desde hai casi 2 anos. E senón, pois miren o que fan outras comunidades no Estado, miren o caso de Euskadi, que xa leva 2 ou 3 anos negociando a súa propia tarifa eléctrica. E iso suponlle de aforro para a industria vasca entre un 30 ou un 40% de aforro. Claro, despois de aquí marchan as empresas. Como non se van a marchar as empresas? Como non van querer vir para aquí? Ali sí que se preocupan de ter enerxía máis barata para as empresas e máis para os usuarios e usuarias. E iso é o que non fai o Partido Popular, que o señor Feijóo anda por aí de excursión por España falando castellano todos os días, supoño que xogando a outras cousas. Xogando a outras cousas e aspirando a outras cousas. Esa é a realidade social. Porque aquí temos que pagar máis do que costa o suministro eléctrico aquí en Galiza. Esa é a reflexión que hai que facer. Esta iniciativa está ben, desde logo xa dixen que non era a solución, a proposta esta é unha máis das solucións que pode haber, que axuda, pero o problema de fondo está aí na tarifa eléctrica galega. E mentras a Xunta de Galiza, o Goberno da Xunta de Galiza non responda a intereses exclusivamente galegos, pois seguirá despois o señor Feijóo anunciando o tique eléctrico, anunciando eses bonos sociales, anunciando a caridade e dando caixas por aí de regalos para os que tenen un neno ou unha nena. Esa é a política do Partido Popular, ni máis ni menos. 3 minutos o vocero do PSOE. Señor García, eu sei que moitas veces lle toca defender o indefendible, pero que diga que unha das solucións do problema das familias é apostar por as renovables cando vostedes quitaron as primas, eso xa ronda. Mire, sinceramente, para concluir, vostedes deixen de rescatar bancos, deixen de rescatar autopistas e rescaten as persoas, que iso é o que teñen que facer. Moitas gracias. Minuto para rematar. Gracias, señor presidente. Eu que quero, señor García, evitar isto de galgos e podencos, estar discutindo medidas, etcétera, que levamos 7 ou 8 anos con esta dinámica e solución ninguna. O sea, ao final, repítese todos os anos. Polo que respecto aos impuestos, mire, os que máis cartos teñen tamén pagan máis. Non hai por que discriminalos.
porque pagan en función dos seus recursos e van pagar sempre máis impuestos que os que teñen menos recursos, co cual están contribuindo de outra maneira e deben de recibir, desde o meu punto de vista, os mesmos beneficios que os outros si contribuyen legalmente e non evaden os impuestos. Entonces, eso é outra discusión, non sei se de Galgos ou Podencos, pero que podía levar moito tempo. Porque, mire, eu creo que a luz é un servicio esencial é que unha sociedade, non sei se europea, pero española, non debe de permitir que a xente pase frío e que incluso morran de frío. Aquí non ocorriu, pero pode ocorrer. Porque se coada tamén esos incendios que houve en Bóveda é debido á utilización ou mala utilización das estufas, etc., a mala habilitación das casas que fai que ocurran esos accidentes que se non houbera frío non ocorrerían. E respecto, creo, como ese tema de bono social e da axuda de caridade debe xa evitarse, eu estuve sempre contra ela. Francia leva 61 anos con este debate que nos temos agora. Fai 61 anos tomou xa medidas para evitar o bono social, para evitar os desahucios e para evitar a aplicación de que persoas que non tiñan medios na época de crisis ou de frío tuveran que deixar as súas casas. Bueno, pois se fixeron fai 61 anos e siguen utilizando, algo podemos copiar, pero que non podemos estar debatindo todos os anos cando surge o problema, pois se se fai unha cousa e outra, e repito, creo que rápida e eficaz, sin inconveniente, que unha vez que se tomen outras medidas, se poda volver a subir, pero creo que a altura do tabaco e dos cosméticos, desde logo non. Nada máis e moitas gracias. Ben, pasamos á votación. Votos a favor, hai unanimidade. Unanimidade. Décimo punto. Bueno, parte de control e fiscalización conta das resolucións de presidencia adoptadas durante o mes de decembro de 2016. Penso que se remitiron por correo electrónico, como ven sendo habitual na semana seguinte. Pasamos, entonces, comunicacións de presidencia. Non temos constancia de que haxe ninguna comunicación. Rogos e preguntas voluntariamente formulados, rogos, cando menos por escrito non había, hai unha pregunta formulada por escrito. Hai unha pregunta do BNG que vai expultar o diputado de Turismo. Leo a pregunta. Sí. Quero ler primeiro. De motivos, preguntar se a Diputación se ten pensado a Diputación de Lugo facer máis recortes ou cambios nos servicios que se estaban a ofrecer nas rutas fluviais do Canón do Sil e do Río Miño, dependentes desta Diputación, e, dado que para o próximo 1 de abril xa existe interese en facer reservas, como ten pensado esta Diputación xestionar este servicio para atender á demanda que se vai suscitar. Simplemente eran esas dúas. Moi ben. De maneira seguida, entonces, vou a dar resposta aos dous considerandos que se presentan na pregunta. No primeiro apartado dice se ten pensado a Diputación de Lugo facer máis recortes ou cambios, evidentemente non podo entender, ni podemos entender a que situación se refire, porque non se ten feito ningún recorte. Hasta este momento non señan os que puderan ser derivados do momento de comenzar a tempada de rutas fluviais. Este ano, porque a Semana Santa queda entre a semana entre o 10 e o 16 de abril, comeza as rutas fluviais a 1 de abril, polo tanto non ten outra connotación a maior. Se vai haber algún cambio, bueno, pues probablemente haxa algún cambio e será anunciado no seu momento en relación ao que da maneira que se viñan prestando os servicios o ano pasado, na temporada pasada. E en relación a que existen interés en facer reservas, pois sí, esta Diputación xa ten formalizadas máis de 2.400 personas reservas para comenzar, desde que comeza o día 1 de abril, as rutas fluviais deste ano, e ao menos 40 grupos tamén teñen xa formalizadas e contestados debidamente as reservas. Por lo tanto, a normalidade absoluta, e comencemos que e agardemos que o día 1 de abril, con total normalidade, comencen outra vez as rutas fluviais da Diputación de Lugo, tanto no que se refere aos Cañóns do Sil como as do Río Miño. Non hai outra, se quere algunha outra aclaración, o señor diputado, No, simplemente enténdese entonces que o modelo de xestión que se vai facer este ano é o mesmo, repítese o do ano pasado. Se non hai máis preguntas, levantamos a sesión.